Son. Boa tarde a todas e a todos. Damos comezo á sesión ordinaria do Pleno da Corporación de data 21 de decembro de 2021. Antes de nada, quero desculpar a ausencia da señora interventora, que está... Bueno, tivo un accidente doméstico, nada grave, pero non pode vir. E darlle a benvida ao secretario accidental, que por primeira vez actúa de secretario no noso Concello. Así que benvido e ten a palabra. Gracias. Boas noites a todos e todas. E, bueno, vamos co orden do día deste pleno. O primeiro punto é a aprobación se procede dos borradores das actas das sesións anteriores. O segundo, dar conta de decretos da alcaldía e asuntos varios. Punto seguinte. O terceiro, a segunda solicitude de indemnización por ruptura do equilibrio económico presentada por ITUDE. Delegado de Deportes, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, o 12 de xullo do presente ano, a empresa Iniciativas Turísticas e Deportivas ITUDE, e concesionario do Complexo Polideportivo do Corregal solicita unha segunda indemnización polos danos sufridos como consecuencia da declaración do estado de alarma e o posterior peche das instalacións deportivas municipais. De acordo co alegado pola concesionaria, desde o mes de xuño de 2020 o Goberno estatal e autonómico aprobaron distintas normas para regular, entre outros aspectos, a práctica do deporte en instalacións deportivas, mediante o Real Decreto Lei 21/2020 de 9 de xuño de medidas urxentes de prevención, contención e coordinación para facer fronte á crise sanitaria ocasionada pola COVID-19. Unha vez superada a fase terceira da desescalada, plantexada polo Goberno Central e restituídas as competencias ás comunidades autónomas, diferentes acordos e ordes da Xunta de Galicia causaron diferentes restriccións neste eido, como, por exemplo, son o acordo do Consello da Xunta do 12 de xuño do ano 2020 sobre medidas de prevención necesarias para facer fronte á crise sanitaria ocasionada pola COVID. Tamén se aprobou a orde do 21 de outubro de 2020 pola que se establecen novas medidas de prevención específicas como consecuencia da evolución da situación epidemiolóxica. Coa agravación dos contaxios aprobouse outra orde o 4 de novembro de 2020 pola que tamén se establecen medidas de prevención máis específicas. No mes de decembro ditouse unha nova orde con data día 3 pola que se establecen medidas de prevención específica debido á negativa evolución da situación da pandemia. E o 26 de xaneiro do ano 2021, unha nova orde da Consellería de Sanidade establece outras medidas de prevención específica como consecuencia, novamente, da evolución da situación derivada da COVID-19. Por tanto, queda acreditado que as medidas adoptadas desde o mes de xuño do ano 2020 imposibilitaron o desenvolvemento da xestión das instalacións deportivas dun modo normal, provocando a perda masiva de usuarios que, ante as restriccións impostas, así como a preocupación derivada da crise sanitaria derivada da pandemia, procederon á cancelación dos seus abonos, o que, unido á inexistencia de cursos, supuxo unha reducción dos ingresos que impide cubrir o custo de funcionamento das instalacións deportivas. En tanto, co escenario anteriormente descrito, é acreditable, como dicía, que o contrato se viu afectado por unha situación imprevista e imprevisible polos contratantes, que provocou a ruptura do equilibrio económico do contrato, o cal debe ser restablecido. Un equilibrio que ten que ser restablecido, un equilibrio que, como tal, contemplan diferentes sentencias nas que esta situación ten por consecuencia a aparición dun risco que non pudo ser previsto ao tempo de celebrarse o contrato e que, por tanto, altera sustancialmente as condicións de execución do mesmo, de maneira que a prestación pactada resulta moito máis onerosa para unha das partes do que inicialmente pudera preverse, plantexa dúas situacións. Unha é a rescisión do contrato ou, no seu caso, e como se prevé hoxe, a indemnización dese maior custo. Un maior custo que é un risco razonablemente imprevisible
como medio extraordinario, como extraordinarias son as súas causas para o restablecemento de equilibrio económico do contrato. O risco imprevisible que concorre no presente caso ben determinado pola COVID-19, que provocou a alteración do contrato e, por tanto, impediu a normal xestión das instalacións deportivas e, consecuentemente, reduciu significativamente, en algúns momentos, eliminou as vías de ingresos da contratista. E por todo iso, que, por mor da crise sanitaria, desapareceron as condicións existentes a firma do contrato, provocando, por tanto, a ruptura económica do mesmo, a cal, como establece a doutrina xurídica, e, como dicía anteriormente, debe ser restablecida. Dos termos da regulación anteriormente transcrita polo secretario municipal, pódese desprender a existencia de dúas fases claramente distinguibles no procedimento de compensación ao concesionario dun servizo público como consecuencia das medidas arbitradas contra a crise sanitaria ocasionada pola pandemia. Por un lado, a fase de apreciación da imposibilidade de execución do contrato como consecuencia da situación xerada pola COVID-19 e as medidas adoptadas polo Goberno da Nación e da Xunta de Galicia para o seu combate. Neste caso, tamén queda acreditado que hubo imposibilidade ou unha gran minoración na execución do contrato, pois, como veño dicindo, os servizos estiveron limitados ou pechados. Na solicitude realizada polo concesionario acreditouse fehacientemente a efectividade e importe dos ingresos deixados de percibir durante o estado de alarma, así como no seu caso do incremento dos gastos soportados. Compre, polo tanto, determinar a compensación económica, unha compensación económica na que a comparativa dos ingresos e gastos previstos inicialmente achegados polo concesionario obtese un importe estimado de 73.393,76 euros. Cantidade distinta inicialmente solicitado, posto que, tal e como reflito o informe de intervención, custos como beneficio industrial non é unha cantidade indemnizable, ao igual que tampouco son indemnizables os custos referentes a asesoramento fiscal, laboral ou contable. Non obstante, e tal e como sinala o informe de intervención, a cantidade debería ser matizada con calquera outra medida compensatoria posible que puidera ou poida diminuir nun futuro o impacto sobre o equilibrio do contrato das medidas anti-COVID tomada, así como tamén advirte que antes de acordar unha nova intervención se pode buscar outra medida compensatoria para diminuir esta cantidade a pagar e que, a súa vez, a empresa concesionaria debe tomar medidas para diminuir nun futuro o impacto sobre o equilibrio económico do contrato das medidas anti-COVID tomadas. E que, por último, tendo en conta o indicado en relación co risco e ventura, destácase que as indemnizacións por mor do reequilibrio baseadas en motivo COVID débense de minimizar, xa que débese adaptar o servizo para esta situación. Por tanto, e para rematar esta primeira intervención, paso a dar lectura á seguinte proposta de resolución e acordo. Primeiro, iniciar expediente de modificación do contrato de concesión de servizos e establecer que esta modificación se concrete nunha indemnización de 73.506 euros con 36 céntimos de acordo co expresado ao longo desta proposta e conforme a documentación presentada. Segundo, dar audiencia ao contratista por un prazo de 5 días hábiles con traslado de informe emitido da proposta de modificación para que se presenten as alegacións que se estimen pertinentes. Terceiro, que se incorpore ao expediente certificado de existencia de crédito expedido pola intervención municipal, así como o informe de fiscalización de expediente. Cuarto, formuladas as alegacións, emitir certificado de secretaría das alegacións presentadas e dar traslado aos servizos municipais correspondentes para a emisión de informe no seu caso. Quinto, tras o informe técnico, remítase a secretaría para a emisión do informe proposta. Sexto, non obstante, débese advertir que a empresa debe de tomar medidas para diminuir nun futuro o impacto sobre o equilibrio do contrato das medidas anti-COVID tomados. E sétimo e último, delégase na alcaldía facultade plenaria para o estudo e resolución deste asunto en concreto. Nada máis polo momento e moitas grazas. Moitas grazas. Voceira do Bloque Nacionalista Galego ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Moi boa noite a todas e a todos.
Ben, como ben mencionaba o señor delegado de Deporte, no mes de xuño, esta corporación, en maioría, é dicir, por unanimidade, decidía indemnizar a empresa concesionaria do servizo da piscina, a Itude, con máis de 43.000 euros en compensación polo peche obrigatorio das súas instalacións. E non o esquezamos, para favorecer o cobro dos salarios de todos os traballadores e traballadoras desta empresa concesionaria. 6 meses despois volvemos a estar aquí. Itude volve a pleno, aínda que, na nosa opinión, a situación non é diferente. É dicir, neste caso non estamos a falar dun peche obrigatorio das instalacións, non houve unha orde sanitaria que obrigase a este peche, e desde o punto de vista tanto legal como sanitario, a piscina podía estar aberta e ter clientela, aínda que sí, con certas restriccións, todo iso temos claro. A situación de Itude era a mesma que a de calquer negocio de Betanzos, se pensamos. É dicir, podían abrir baixo certas restriccións, aquelas restriccións que marcaba a situación sociosanitaria. Imos dicir máis, a situación de Itude era a mesma que a de outra empresa privada que tamén ten unha concesión pública con este concello. Estou falando de SACIR, estou falando do Servizo de Axuda ao Fogar. SACIR tamén no seu momento solicitou unha compensación polas perdas ocasionadas polas restriccións da pandemia. Esta corporación, estivo en contra desa compensación económica. Estivo en contra porque podía seguir a prestar o seu servizo. Non indemnizamos a SACIR, igual que non indemnizamos a ningunha outra empresa betanceira. E na nosa opinión tampouco debemos indemnizar a Itude. Os contratos, como ben menciona o Servizo de Intervención deste Concello, réxense polo principio de risco e ventura. E este é o principio que debemos ter en contra hoxe. Consideramos que estamos a socializar as perdas dunha empresa privada cando nunca socializamos os beneficios. E desde o noso punto de vista non é xusto. En resumido, para rematar esta primeira intervención, non quixera rematar sen volver a mencionar unha vez máis, e a risco de ser pesada, que a xestión directa deste servizo evitaría este tipo de situacións, porque cunha xestión directa non teríamos que facer fronte a cobros deste tipo. Todos e todas as aquí presentes sabemos que as empresas nunca perden, e ao final é a administración a que debe asumir esas consecuencias. Por tanto, se repensáramos a cuestión da xestión deste servizo ou outros servicios municipais, quizáis non deberíamos ter en contra ou ter en consideración este tipo de indemnizacións que xa están supoñendo unha cantidade moi cuantiosa para todas as betanceiras e todos son betanceiros. Xa para rematar, expresar o sentido do noso voto, que vai ser nesta ocasión contrario a esta compensación económica. Moitas grazas. Moitas grazas. Voceiro popular, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, en primeiro lugar, pois, desear unha pronta recuperación dese accidente doméstico que tivo entre a interventora. Bueno, darlle tamén, evidentemente, a benvida por primeira vez o noso asesor xurídico, hoxe, secretario accidental. Ben, indo ao tema en cuestión que estamos a tratar, ben, como dicían todos os portavoces, pois obviamente fai 6 meses, pois se levou a cabo pois prácticamente unha situación similar de indemnización ca empresa concesionaria da piscina municipal, neste caso Itude. Compre prestar atención aos informes que veñen vinculados a esta solicitud, a esta petición de indemnización. Prácticamente son similares, por non dicir iguais, aos que viñeron nesa primeira solicitud de indemnización. Hai que destacar que se entende, e así o din os técnicos, se entende que se debería restablecer ese equilibrio económico, porque obviamente existe unha rotura de equilibrio económico debido pois a pandemia, e ademais justificado e motivado a través dese Real Decreto 8/2020, obviamente se produce esa rotura de equilibrio económico. Pero bueno, temos que prestar atención a esas advertencias que nos fai a intervención. As decía precisamente na súa primeira intervención o portavoz de goberno, que hai que valorar calquera outra medida que impacte desta maneira económicamente a esta administración local nun futuro, porque é probable que veña algunha petición de indemnización por parte desta concesionaria. Hai que destacar tamén, unhas palabras que xa repetía intervención a primeira vez que veu unha solicitud de indemnización. Nos decía que antes de acordar unha nova indemnización, os estamos na segunda, habería que ter en conta que o mantemento do equilibrio económico da concesión non debería supor que quede descartado o principio de risco e ventura de contratista, posto que unha cousa é mitigar o dito
desequilibrio, e outra distinta é desplazar, como decía fai un momento, a administración ao risco económico, que é consustancial respecto á explotación desta concesión, á explotación deste servicio. Fainos tamén mención algo tamén que é importante, que xa se debateu en máis dunha ocasión, non? Que pois, no expediente da concesión, no contrato, nas cláusulas de concesión, sigue ainda sen existir ese estudio de viabilidade sobre os gastos fixos de mantemento que ten esta concesión e que servirían, no caso destas peticións de indemnizacións, para facer unha comparativa o máis real posible a hora de conceder esta indemnización. Entendemos que hai que prestar moita atención ao que nos di por segunda vez os informes que nos vinculan a esta petición da indemnización. É certo que na primeira vez que veo a pleno, pois entendíamos, decía a portavoz nacionalista, que ademais foi por unanimidade, así foi, entendíamos pois que existía evidentemente esa ruptura de equilibrio. Non digo que non exista hoxe en día, pero hai que prestar moita atención a esas advertencias que se nos fan desde os técnicos do Concello respecto a novas solicitudes e peticións que veñan nun futuro, que é moi probable que veñan. Entonces hai que buscar esa maneira de que ese impacto económico, compensalo de outra maneira, que ese impacto económico que se pode ver a corto ou medio plazo desta administración, intentar mitigalo o máximo posible. De momento, nesta primeira intervención nada máis. Moitas gracias. Moitas grazas, voceiro do Grupo de Goberno. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, ben, empezando polo final, pues, indicarlle a portavoz do Partido Popular que sí, que nun futuro, bueno, tal e como indica o informe tanto de Secretaría e Intervención, pues se requiere, pues en este caso, a concesionaria que tome medidas, que haberá que tomar medidas que mitiguen a situación cara ao futuro, pero bueno, eso tamén será no caso de que se solicite pues unha nova indemnización, e nos faremos pues o que obviamente nos indiquen os técnicos municipais nos seus informes, non será unha decisión plena deste goberno. En canto á intervención da portavoz nacionalista, falaba do servizo de axuda no fogar con respecto á solicitude da multinacional SACIR. Quero decirlle unha cousa, que non, a situación non é a mesma, non? As medidas impostas neste caso, maior parte desde xuño do ano 2020 pola Xunta de Galicia, pois supuxeron restriccións para o funcionamento da piscina, diferente tipo de restriccións, diferente no aforo, distintos aforos para actividades dirixidas, para cursillos, e incluso houbo peche. Fala tamén da xestión directa. Mire, menos mal neste caso que pues, existe unha xestión pues, semipública, digamos, de alguna maneira, non? Porque os traballadores non poderían acollerse a un ERTE, por tanto, o custe para este Concello pues, sería moito maior. Tamén podo afirmarlle, xa en relación e para rematar ao seu voto negativo, que a situación dos traballadores non é diferente. Pero claro, o seu posicionamento vai en función de se hai unha pancarta ou non dos traballadores. E nada máis. Moitas grazas, voceira nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, sobre a xestión semipública, cando teña un momento, me explicaré que consiste exactamente a xestión semipública nun servizo. A súa afirmación non penso nin responder. É dicir, o voto do BNG está máis que explicado e a cuestión da pancarta non lla penso nin responder. O que está claro é que SACIR, Itude, no seu momento cobrou 43.000 euros, agora 73.000, o que significa que vai recibir máis de 116.000 euros deste Concello. Vale, é certo, sufriu restriccións, como absolutamente todo o comercio e toda a hostelería de Betanzos, e eles percibiron un total de 150.000 euros para repartir ao longo deste ano 2021. É dicir, hai un agravio comparativo, claro. En todos eses casos estamos a falar de negocios con restriccións. Compare vostede as cantidades. Desde logo a conta semella moi inxusta. Só lle salvamos o tipo unha empresa que puido seguir abrindo, que puido seguir ofrecendo servizos, que puido reinventarse
e ofrecer outro tipo de maneiras de continuar co seu servizo, de atraer a novos clientes, de atraer a novos usuarios, e non o fixeron. Non o fixeron por un motivo, porque sabían que alguén lle ia salvar os mobles. Tíñano moi claro que ian solicitar estas indemnizacións e que se lle ian conceder. E dio moi claro o servizo de intervención. E tú debe ter claro que ten que buscar outras maneiras de asumir as súas perdas e non recurrir sempre ao Concello para que lle salve os mobles. Na nosa opinión non pode ser. E non pode seguir sendo así. E por iso o noso voto en contra. Moitas grazas. Moitas grazas, voceiro popular. Grazas, señora alcaldesa. Ben, estaba mirando precisamente porque no informe de intervención hai unha cuestión que é importante, que decía xa na primeira intervención, que xa había salido debate xa en máis ocasións, non? Cando nos di intervención, que o punto de partida para o cálculo de compensación sería o seu estudio de viabilidade. Estou falando de cando se leva a cabo a concesión, non? O contrato ca antiga concesionaria, que era a Coges, logo Viacua, hoxe en día Itude, non? O no seu caso, dun estudo de viabilidade económica financiera que sirva de base para esta situación. Aquí é onde decía eu na primeira intervención que nos volve a advertir intervención que este documento non figura neste expediente. É importante porque a hora de facer esta comparativa con relación a eses costes fixos de mantemento de garantía definitiva, dos alugueres, das obras de melloras, remodelacións que ten que facer, igual, se fai esa comparativa, claro, estaríamos ao mellor ante unha situación totalmente contraria, que ao mellor non existiría esa rotura de equilibrio, ¿no? Entonces, por eso insisto en que é importante que este documento que fai mención e intervención, que debería constar no expediente, é moi importante a hora de volver a ter este tipo de solicitudes de peticións de indemnizacións nun futuro, a maiores de que se mitigue con outras medidas compensatorias, pero iso é unha cuestión importante. Non digo obviamente que haxa que rachar co contrato da concesión, obviamente non podemos facer eso así desta maneira, pero sí que habrá que revisalo e intentar adecualo o mellor posible a este tipo de situacións novas, dende logo, pero que é moi probable a vista de como está a situación, como son os futuros escenarios, de que isto se vai a repetir, co cual isto é unha carga importante económicamente para a administración local, moi importante. Entendemos perfectamente que se pode producir unha rotura de equilibrio, así o din tamén os técnicos do Concello. Entendemos perfectamente que os empleados que asume esta concesionaria no seu momento, pois obviamente eses salarios hai que mantelos e hai que garantizalos, obviamente a través destas peticións, pero cuidado cas futuras indemnizacións que podan vir e como vai afectar e impactar económicamente esta administración local, non? Entonces eu creo que é unha cuestión importante e que se debe traballar nela xa desde o minuto cero, é dicir, buscar xa soluciones para mitigar e compensar estas futuras indemnizacións que veñen. Nada máis, moitas gracias. Ben, moitas grazas. Antes de pasar a votación, quixera facer un par de matices a algunhas das afirmacións que se fixeron durante este debate. Por unha banda, falaba a voceira nacionalista que este pleno acordou de negar a indemnización solicitada pola empresa SACIR, que presta o servizo de axuda no fogar. Durante o confinamento máis extremo, moitas persoas usuarias deste servizo non rexeitárono por diversos motivos, porque tiñan familiares que podían axudarlles, porque non querían que entrase ninguén de fora nas súas vivendas, polo motivo que fose. Pero a partir de aí a empresa puido traballar con absoluta normalidade. Si incrementou custes en canto a EPIs, etc., pero non se viu afectada do mesmo xeito que o tema do que estamos a falar. E en todo caso, naquel momento acordouse que non tiña dereito a esta indemnización seguindo os informes técnicos que tiñamos todos os grupos. Neste caso é diferente. Si, atendendo as advertencias das que falaba o voceiro do Partido Popular de cara ao futuro, e coincido con moito do que dixo, pero si os técnicos, tanto no tema dos máis de 40.000 euros que veu aí uns 6 meses como agora, entenden que a empresa Itude ten dereito a esta indemnización.
E eses son os criterios, entendo eu, que debemos seguir absolutamente e que vai a seguir este grupo de goberno sempre, as indicacións técnicas. E en canto ao que comentaba de comparando esta situación coa de outros establecementos do noso municipio, no noso municipio acordáronse varias quendas de axudas a todos os locais de hostalería con pequenas e medianas empresas en varias ocasións para tratar de paliar esa situación. En moitos deses casos non estaban obrigados a pechar. Si estiveron obrigados a pechar no confinamento extremo, si a hostalería despois máis adiante, pero o pequeno comercio puido abrir, pero con moitas restriccións, tamén é o caso. Tamén recibiron moitas axudas por parte das administracións e non son unha concesión do Concello de Betanzos. Entón, aclarado eso, o Galla puidesen recibir moitas máis, non quero decir o contrario. Aclarado eso, señor secretario, que se someta a votación este punto. Votos a favor? 9. Votos en contra? 1. Abstencións? 5. Ben, pois este punto queda aprobado co voto favorable do Partido Socialista, a abstención do Partido Popular e o voto en contra do Bloque Nacionalista Galego. Punto seguinte. Punto cuarto. Tramitación, subvención normativa á Asociación Española contra o Cancro para financiamento das actividades durante o ano 2020. Delegado de Economía, ten a palabra. Ben, moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, como é coñecido por todas e por todos os concelleiros que conforman esta corporación, nas bases de execución dos orzamentos anuais deste concello figuran todas as subvencións nominativas que están previstas para o seu outorgamento. A maiores, nese documento económico, tamén se recollen, evidentemente, as partidas necesarias para facer fronte ás ditas subvencións nominativas que figuran nesas bases de execución. Dentro desas previsións de subvencións encóntrase, entre outras, unha destinada para a Coral Polifónica de Betanzos por importe de 5.000 euros e outra destinada á Asociación Española de Loita contra o Cancro, a Delegación de Betanceira, concretamente por un importe de 3.000 euros. Quero destacar o traballo destas dúas entidades, o traballo da Coral Polifónica de Betanzos na promoción da cultura e do tecido asociativo betanceiro ao longo da nosa comunidade e ao longo da súa extensa traxectoria e o arduo traballo tamén realizado pola Asociación Española de Loita contra o Cancro, da súa delegación betanceira, que acaba de recibir tamén un premio municipal recentemente, no que a súa xunta directiva estaba conformada única e exclusivamente por mulleres. Reitero, esta dedicación e este traballo no asesoramento, no acompañamento e en campañas de difusión para a prevención e a loita contra esta enfermidade. Ben, logo da aprobación destes orzamentos nos que se recollían as distintas subvencións, as dúas entidades presentaron cada unha delas a súa solicitude para formalizar mediante o pertinente convenio as subvencións nominativas e logo das revisións realizadas polos servicios técnicos municipais e da achega da documentación necesaria por parte de ambas as dúas entidades, a intervención municipal recentemente emitiu os pertinentes informes para a aprobación dos dous convenios que culminan con a súa aprobación plenaria. Polo tanto, paso da lectura aos acordos que se propoñen para poder finalizar este procedimento administrativo, que serían os seguintes. Primeiro, conceder ás entidades que se relacionan unha subvención nominativa para actividades levadas a cabo durante o ano 2020 polos importes que se relacionan e aprobar o texto dos convenios de colaboración entre o Concello de Betanzos e as distintas entidades para actividades levadas a cabo durante o ano 2020. Asociación Española contra o Cancro, Delegación Betanzos, por importe de 3.000 euros e Coral Polifónica de Betanzos por importe de 5.000 euros. Aprobar o gasto das subvencións nominativas previstas nos orzamentos segundo os importes indicados no punto anterior.
Terceiro, establecese un prazo de 10 días hábiles dende a recepción da notificación da presente resolución para proceder á sinatura do convenio de colaboración. E cuarto e último, dar traslado da presente resolución aos distintos servicios administrativos da Corporación e dar conta ao Pleno da Corporación a primeira sesión que se celebre en cumprimento do disposto no artigo 42 do Real Decreto 2568/86 de 28 de novembro, polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais. Moitas grazas, señora alcaldesa, nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, como todos as presentes coñecen, no pasado mes de xullo debatíamos o grosso das subvencións nominativas que concede esta institución, naquel caso eran máis de 100.000 euros entregados a diferentes institucións ou organizacións, e xa naquel momento manifestábamos o noso voto en contra. Imos continuar con esa liña porque, como ustedes saben, e como temos defendido a sociedades, e porque saben o tema das subvencións, sexa como for, obligar a posicionarse en contra porque é unha cuestión de modelo. Como ustedes saben, defendemos outro tipo de modelo para otorgar a subvención que se basea nos principios de competencia competitiva e non nas subvencións nominativas. Non vamos cuestionar en ningún momento o labor que desenvolven estas organizacións, este é o noso tema, é dicir, a Asociación Española contra o Fraude e a Coral Polifónica desenvolven o día a día nos parece totalmente positivo para a sociedade betanceira. O tema é o modelo que se está a defender a través da aprobación deste punto, e en este caso, ademais, contamos con un informe de favorable do Servicio de Intervención que nos di que esta aprobación é contra o principio da realidade orzamentaria e que afirma a nosa postura contraria. Por tanto, sen máis, manifesto que o noso voto neste punto vai ser contrario. Moitas gracias. Grazas. Voceiro popular ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, bueno, vaya por diante, como ben saben, que nos, o modelo de subvenciones nominativas, sempre estivemos a favor e creemos que aparte son interesantes e importantes para moito texido asociativo, neste caso do Concello de Betanzos, un modelo que tamén nos, cando gobernamos, continuamos, incluso na Diputación tamén, cando gobernou o PP tamén utiliza ese modelo, e hoxe en día pois, a Diputación tamén o sigue utilizando, o modelo de sistema de subvencións nominativas. Temos que prestar atención pois tamén como no punto que debatimos anterior, non? Neste caso ven un informe pois por parte de intervención desfavorable, como acaba de decir a portavoz nacionalista. Parte donde nos di que, bueno, que o convenio establece que a súa vigencia será con efectos retroactivos dende 1 de xaneiro do 21 e conservará a súa vigencia ata o 30 de decembro do 21 e que abarcará gastos devengados entre o 1 de xaneiro do 20 e o 30 de decembro do 2020. Falaba a portavoz nacionalista do principio da anualidade presupuestaria. Neste caso, o informe pois, claramente fala dese principio da anualidade, do principio nuclear, onde di como se ten que rexir a planificación económica presupuestaria dunha administración, non? E deixa claro a prohibición de atender gastos de actuacións pasadas. Isto é importante porque xa en algunha ocasión vimos esta advertencia de intervención, pero hoxe neste punto nos volve a facer esta advertencia. Ademais, bueno, nos di respecto con relación á normativa vixente que, bueno, que sí que existen dúas excepcións onde se pode levar a cabo a cobertura de gastos ou actuacións pasadas, que son gastos vinculados a personal ou gastos xa legalmente comprometidos en exercicios pasados. Ningunha destas dúas opcións dá encaixe ao que hoxe se presenta aquí, non? De aí ven, sobre todo, obviamente, a conclusión desfavorable por parte de intervención. Estamos dando, ou se vai dar, evidentemente, aprobación a unha cantidade económica a través dun convenio, a través dunha subvención nominativa, para cubrir gastos, actuacións feitas no pasado. Claro, isto, por decirlo de alguna maneira clara, é irregular, incluso pode ser ilegal. E non é só algo que poda afectar considerablemente a administración local, senón que ademais lle pode afectar tamén a entidade que vai a percibir esta subvención nominativa, xa que o vai a recepcionar esa cuantía económica para efectuar ou pagar gastos de actuacións e exercicios pasados, co cual hai que ter moito cuidado con esta situación, non só
polo que lle pode afectar a administración local, evidentemente, senón polo que lle pode afectar a estas dúas entidades que son a Asociación de Loita contra o Cancro e a Coral Polifónica a hora de percibir e facer ese pago de actividades de actuacións pasadas, non? Aí se basa sobre todo o informe de intervención. Isto é unha cuestión delicada, xa en algunha ocasión xa o temos debatido. Nós estamos de acordo co sistema de modelo nominativa e agora xa, gracias a Dios, pues despois de moito tempo temos esa lei de regulación de subvencións que aprobamos recentemente e obviamente era necesaria para regular a adjudicación deste tipo de subvencións. Sen entrar a detalle de que temos cuestionado pois como asignar as nominativas ou como facer as comparativas, eso é outro debate. Pero hai que ter moito ollo co que intervención nos está dicindo hoxe, porque claramente é para cubrir gastos pasados. Entonces, isto pode ser moi perjudicial, repito, non só para a administración local, para este concello, senón para as entidades que van a percibir esta cantidade. En principio, nesta primeira intervención nada máis, moitas gracias. Moitas grazas. Voceiro do Grupo Municipal, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, sobre a manifestación da voceira do Bloque Nacionalista Galego, que di que se posiciona en contra, posto que este non é o modelo do Bloque Nacionalista Galego, que o seu modelo é a concorrencia competitiva, pois nada, volver a traer a colación outra vez a dobre vara de medir, non do Bloque Nacionalista Galego. E aí coincido co meu compañeiro, entre outras moitas cousas, tamén coincido co meu compañeiro de grupo de goberno e de partido, o señor concelleiro de Deportes, que depende de onde sopre o vento, non? Se hai uns traballadores con unha pancarta nos apuntamos, se esos traballadores non levan pancarta, pois non nos apuntamos. Se estamos na oposición en Betanzos, non estamos de acordo e é endemoniado conceder subvencións nominativas, pero se estamos no goberno da Deputación Provincial, pois as asinamos de forma constante e non nos preocupa dar subvencións á Real Academia Galega, a Universidade de Santiago de Compostela ou a Orquestra Sinfónica de Galicia ou a outras entidades, a Asociación ou Fundación Moncho Valcárcel, etcétera, etcétera, etcétera. Polo tanto, dobre vara de medir. Cando gobernamos facemos unha cousa, cando estamos na oposición dicimos o contrario. Ben, entrando xa no principio da anualidade orzamentaria, non, que se cita no informe da intervención e que acaba tamén de citar os dous grupos, tanto o Bloque Nacionalista Galego como o Partido Popular. Eu só quero decir que aquí temos dúas opcións, non? A Coral Polifónica presenta en agosto do ano 2021 a petición para asinar este convenio do ano 2020 e cando pode traer a documentación, e a Asociación de Loita contra o Cancro o presenta, se non me equivoco, o 21 de decembro do ano 2020 e ten que seguir presentando documentación ao longo do ano 2021. Concretamente, creo que a última achega que fai foi o 3 de decembro. Polo tanto, tiñemos dúas opcións: ou non outorgar os convenios e non contribuir nas actividades que estas dúas entidades levaron a cabo no 2020 e que evidentemente xa pagaron, posto que a hora de justificar teñen que achegar as facturas e os comprobantes bancarios de haber feito o pagamento nese ano 2020, ou acordar o que hoxe se formula. Polo tanto, ante esa disyuntiva de deixar caer as axudas a estas entidades ou a leválas a cabo, a pesar de ter un informe desfavorable, pero non suspensivo, a opción deste grupo de goberno é clara e así vai a seguir sendo. Se acabamos de defender unha concesión municipal, tamén imos a defender a unhas entidades que fixeron o seu traballo ao longo dese ano 2020 e que por distintos motivos unha presentou a documentación no mes de agosto do ano 21 e outra a finais do 20 e a completou no ano 2021. E só dous matices. Falaba o voceiro do Partido Popular, moito cuidado coas entidades por non perxudicalas, por darlle un convenio a estas alturas para sufragar gastos do exercicio anterior. O que acabo de dicir son gastos xa, teñen que justificar gastos xa pagados e cas facturas do ano 2020
pero que o mesmo que fai a Secretaría Xeral para o Deporte con actividades federativas dende fai 5 anos. Todos os clubes galegos que solicitan as actividades para o desenvolvemento de actividade federativa van con un ano de retraso. Acaban de facer o pagamento das do ano 2020 e a día de hoxe non están convocadas as do ano 2021. As convocarán para o ano que ven. Levan dende os últimos, creo recordar, 5 anos facéndose así. E non se incumpre ninguna desas dúas disyuntivas que vostede afirmaba. Por lo tanto, non creo que o fagan para perjudicar as entidades. E xa para rematar, que di que vostedes están de acordo e que cando si gobernaban, pois, outorgaban subvencións nominativas, pero que agora celebran que hai un regulamento, unha ordenanza xeral de subvencións, aínda que non estén de acordo de como se tramitan ou cal é o procedimento, pois si é certo que é distinto. Cando vostedes gobernaban, outorgaban subvencións nominativas, excepto 3, que ían nas bases de execución dos orzamentos, as outorgaban sin ningún tipo de publicidade, sin aprobarse en ninguna sesión plenaria, por decreto da alcaldía, saltándonos toda a transparencia e todos os pasos administrativos. E nestes momentos, todas as que se conceden son a través dos orzamentos anuais e reflexadas nas bases de execución do orzamento e, polo tanto, aí, dixemos por activa e por pasiva, se poden facer propostas por parte dos distintos grupos para que esas bases de execución contemplen as subvencións que se estimen. É certo que vostedes non fixeron ninguna achega ao respecto e é certo que o BNG non fixo ninguna achega ao respecto, pero entendo que o BNG fixo achegas para os orzamentos, pero para ninguna subvención nominativa, porque, como di a voceira, aquí neste caso non están de acordo con elas. Polo tanto, sería absurdo, evidentemente, que presentasen propostas ao respecto. Nada máis que engadir, señora alcaldesa. Moitas grazas, voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Me pensei que me ia pedir achegas para subvencións nominativas, era iso que me faltaba. Sobre a cuestión da Deputación, señor Fernández, de verdade, non teño nin idea do tipo de subvencións que concede a Deputación da Coruña de maneira nominativa. Aseguro, o único que sei é o que vostede me recorda pleno tras pleno. Podo asegurar, non sei se a Fundación Moncho Valcarce recibe unha subvención nominativa, de verdade que non o sei. Teño un traballo, unha familia e unha concellería que atender. Non me dá tempo a este tipo de cousas. Se a vostedes sí, pareceme estupendo. A mí non. Vale? Non me dá tempo, non me dá a vida para estar atendendo o que fai a Deputación da Coruña, o Concello de Pontedeume ou o Goberno do Estado no que as subvencións nominativas se refire. Sobre o tema, reitero o noso voto en contra, reitero a nosa oposición a este tipo de modelo de outorgación ou de outorgamento das subvencións e remítome á miña primeira intervención. Moitas grazas e nada máis. Moitas grazas. Voceiro popular, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, eu creo que se equivoca, non ten nada que ver, absolutamente nada que ver, non? O símil que quería facer cos textos e bases das Secretaría Xeral de Deportes. Se se fixa nos textos e nas bases, isto é diferente ao que estamos a tratar hoxe. E se se fixa nos informes fiscalizadores que acompañan esas bases, é totalmente diferente. Totalmente diferente. O que estamos falando hoxe aquí con respecto ao que está dicindo da Secretaría Xeral, que se fan con unha antigüedade, sí, pero informes en os textos, o sea, mire os textos e as bases e os informes fiscalizadores dese tipo de subvencións. Falaba de propostas, non chegamos a ninguna proposta, pero nós sí que lle vou dicir algo respecto ás nominativas. E xa no mandato pasado se aprobou 2 veces unha proposta dunha mesa de traballo dunha comisión para facer unha valoración correcta e exacta das subvencións nominativas. Foi aprobada. Non se levou nunca a cabo. Esa era unha proposta do que nos queríamos para o modelo de subvencións nominativas. Repito, nunca estuvemos en contra dese modelo, se fixera de unha maneira ou de outra. Nunca estuvemos en contra, pero sí propusimos en varias ocasións esa mesa, esa comisión de traballo para analizar as subvenciones que se asignaban de forma nominativa ás entidades deste Concello. E no mandato pasado foi aprobada en varias ocasións e non se fixo. Eso era unha proposta, non a atenderon, pero bueno, aí queda. Vostede falaba das 2 opcións, obviamente claro que teñen 2 opcións, un dala ou dala desta maneira, pero fíxese no argumento e na justificación que estamos dando tanto o Bloque Nacionalista como o Partido Popular. Nos estamos basando
casi o 100% lo que nos está dicindo a responsable económica desta administración, a interventora. Nos basamos no informe que nos achega, que xa é similar a outras ocasións que se chegou desta maneira. Fala de dúas opcións, vale, pero vostede colle a opción de irregularidade. Colle a opción de irregularidade. Eu entendo que necesitan as subvenciones normativas, por suposto, claro que sí. Esa se dixo en 1000 ocasións, e creo que dixamos todos os grupos, puxemos en valor esa labor que fai o texido asociativo en Betanzos, e obviamente necesitan apoio da administración local, autonómica e estatal, evidentemente. Pero ollo, coa opción, co camiño que se sigue neste caso. Vai sair adiante? Pois claro que vai sair adiante, obviamente. Pero cuidado co informe de intervención que a responsable económica desta administración lle está dicindo que como se plantexa este tipo de convenio para pagar, aínda que xa teñan eses gastos pagados, pero van a justificar sobre facturas de exercicios pasados. Eso que di intervención. E non o di nin o BNG, nin o Partido Popular, o di intervención. Non se pode facer este tipo de acordos para efectuar gastos de exercicios pasados. É o que di intervención. Neste caso, por eso a súa conclusión definitiva é desfavorable. E a eso nos ateníamos. Tanto BNG, repito, como o Partido Popular. Nada máis, moitas gracias, señora alcaldesa. Ben, pois, debatido o tema, señor secretario, que se someta á votación. Votos a favor. 9. Votos en contra. 1. E voto abstencións. 5. Ben, pois este punto queda aprobado co voto favorable do Partido Socialista, o voto en contra do Bloque Nacionalista Galego e a abstención do Partido Popular. Punto seguinte. Punto 5. Moción do BNG sobre o pequeno comercio. Voceira do BNG ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, a cidade de Betanzos conta actualmente cun centro comercial aberto, un proxecto que está sen desenvolver e que pon o foco no principal activo económico empresarial do noso concello, o comercio e as pequenas e medianas empresas. Este sector, que estaba a sufrir a dura competencia das grandes áreas comerciais e do comercio en liña, viu como a súa problemática se agravaba coa chegada da pandemia do coronavirus, que os obrigou a facer fronte a peches e a duras medidas restrictivas. Ao longo dos anos, no BNG vimos presentando diversas e repetidas iniciativas plenarias para poñer en valor este sector e para presentar propostas firmes de apoio ao tecido comercial e empresarial virantino. Neste momento, o comercio local e o pequeno empresariado necesitan máis que nunca o apoio das institucións para non entrar nunha crise crónica que non teña volta atrás. Asemade, podemos aproveitar o beneficio destes ámbitos algunhas das leccións que a pandemia mundial nos deixa, a importancia de evitar as grandes aglomeracións e os espazos pechados. É necesario que os distintos gobernos promovamos políticas en beneficio do sector para que baixen os gastos fixos de mantemento destes negocios. De igual maneira, compre que o goberno local faga un esforzo para promover o consumo no pequeno e mediano comercio como opción responsável, sustentável, ambiental e socialmente e consciente, axustado ás necesidades reais da veciñanza, rachando co consumismo vinculado en boa medida a datas moi concretas como as festas de Nadal, Aninovo e Reis. Neste sentido, desde o BNG, hai anos que vimos propoñendo a organización de obradoiros de reciclaxe para crearmos unha decoración festiva máis respetuosa co medio, máis orixinal e elaborada pola propia veciñanza, por considerar que compra aplicar criterios de sustentabilidade e reducir custos, permitindo así ampliar a decoración ás rúas que quedan fora destas actuacións. Isto, a súa vez, convertiríase nun atractivo máis que por novidoso e por diferente as arcadas alugadas e permitiría reducir o gasto enerxético nun momento en que o prezo da enerxía se está a volver imposible de asumir. Unha decoración distinta atraería visitantes e, por tanto, posible clientela para o noso comercio. Igualmente, redundaría noutros beneficios para a nosa veciñanza e o propio concello, como a reducción do volume de lixo xerado por cada persoa, de maneira que o concello pagaría menos pola recollida e o tratamento do lixo no noso municipio, ou mesmo a reducción da factura eléctrica que xa mencionei. Por todo isto, solicitamos a aprobación dos seguintes acordos. En primeiro lugar, instar ao goberno local a poñer en marcha un programa Betanzos polo consumo responsable que promova o consumo consciente e responsable, o comercio xusto e a soberanía alimentar como opcións prácticas e próximas para diminuir o impacto económico, social e ambiental da globalización no entorno local por medio de accións concretas como a elaboración dunha aplicación electrónica cunha guía de responsabilidade no consumo, a creación e fomento de grupos de consumo responsable, a edición dunha guía de circuitos curtos de consumo e potenciación dos mesmos con campañas específicas no mercado municipal, a potenciación dos produtos en pegada de carbono,
A organización de obradoiros de reciclaxe e refugallos domésticos, como a elaboración de xabróns reciclando aceite ou de decoración de Nadal, entre outros. En segundo lugar, instar o Goberno local a poñer en marcha un plan de dinamización e impulso do comercio local elaborado conxuntamente co sector, coa corporación e cos axentes sociais que recolla o desenvolvemento e plena implementación do Centro Comercial Aberto de Betanzos conforme o seu plan estratégico, a posta en marcha dun banco de locais comerciais, a posta en marcha dunha vez nun mercado virtual que permita comprar en Betanzos a través de internet e poñer nas casas do cliente final o produto. E, en último lugar, facultar a Alcaldía e a Concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas foren necesarias para cumprir estes acordos. Moitas grazas. Moitas grazas. Voceira popular, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. O comercio local é, como todos sabemos, un sector importantísimo, estratégico e un motor para o noso Betanzos. A nosa cidade conta con un gran número de negocios destas características que xogan un papel primordial na dinamización económica sociocultural da nosa vila. O comercio, pero tamén, como falamos do comercio local, as pequenas e as medianas empresas, todos eles necesitan o apoio da administración. Agora, máis que nunca, por toda a situación que estamos a vivir e que lonxe de desaparecer, estás a convertir nunha situación crónica. Por todo isto, todo o que sirve e veña a este pleno para impulsar e axudar ao pequeno comercio e a todos o texido, vámoslo a apoiar sempre desde o Partido Popular. Creemos que unha campaña que reactiva as compras en establecementos betanceiros sempre debe ser acollida con ilusión e debe ser apoiada sempre. Todo o comercio de proximidade hai que axudalo, en este caso coincidindo coa temporada de Nadal, pero tamén en outras épocas do ano tamén é importante. É a base para que dito sector non se estanque, non só na época no Nadal, senón tamén en todo o ano. Polo que a moción que trae o Bloque Nacionalista Galego vémola apropiada, axeitada e con sentido positivo. Xa non é nin a primeira, nin a segunda, nin a terceira vez que este tipo de mocións traense a este pleno. Apoiaremos todas as mocións que veñan a aportar e a favorecer o comercio betanceiro, aínda que xa existen actualmente a campañas de apoio ao comercio local, con sorteos, agasallos, reparto de rifas. Creemos que todo o que veña a sumar é bo para o comercio, é bo para o pobo, e incluso mantendo e poñendo en marcha o impulso do comercio local durante todo o ano, volvo a repetir, non só na temporada do Nadal. Por todo isto, non tenemos nada máis que añadir, apoiaremos totalmente os acordos que trae a moción do bloque. Nada máis. Moitas grazas. Voceira do Grupo de Goberno ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. O sector do pequeno comercio levanos en situación crítica logo da masiva creación de centros comerciais e do boom do comercio online. Si xera un sector especialmente sensible a estas circunstancias, a situación de pandemia xerada pola COVID non veu senón agravar este problema. Nos últimos meses trouxeronse en varias ocasións ao pleno iniciativas de cara a traballar por este sector. A revitalización urbana e a dinamización comercial constitúen un dos principais obxectivos para o Concello de Betanzos. Fálase en varias destas mocións de que o Centro Comercial Aberto está por desenvolver. Como todos sabemos, a iniciativa para poder desenvolver un centro comercial aberto ten que partir dunha estrutura organizativa, apoiada na Asociación de Comerciantes e, por suposto, detrás desa estrutura, o Concello de Betanzos é peza fundamental para a colaboración entre os diferentes actores sociais. Cando nace a Lei 13/2010, 17 de decembro, do Comercio Interior de Galicia, o título 2 regula os establecementos comerciais, establecendo o concepto de clasificación dos mesmos. E, concretamente, o artículo 24 define como establecementos comerciais abertos aquelas agrupacións de establecementos comerciais legalmente constituídas representativas do pequeno comercio ou comercio tradicional, ubicados en rúas dun determinado sector urbano delimitado e con tradición comercial, que ofrece unha imaxe e estrategia unitaria da oferta global e se rixen por criterios de xestión integral ou de conxunto no ofrecemento de servicios comuns, na creación de servicios colectivos ou a celebración de actividades, comunicación ou campañas de promoción. A este respecto, a Asociación de Comerciantes de Betanzos incorpórase á rede de centros comerciais abertos no ano 2011, tras a aprobación dun estudo de viabilidade por parte da Xunta de Galicia e da modificación dos seus estatutos. Na actualidade, creemos que a única forma de competir coas grandes superficies é a profesionalización, a posta en valor do produto local de proximidade e o trato cercano, que é algo que sempre nos distinguirá.
En definitiva, o que se pretende cos centros comerciais abertos é levar a estrategia dos grandes centros comerciais pechados ás rúas, pero co valor engadido da proximidade dos nosos veciños e co marco incomparable como son as nosas rúas e a paisaxe do noso concello. Precisamente por eso, o Concello está permanentemente a mellorar as infraestructuras públicas de xeito que a nosa cidade sexa o máis segura e accesible para todos. As negociacións e acordos son un factor esencial para valorar a unha asociación como centro comercial aberto, polo que é necesario as suscripcións de acordos ou convenios, en este caso co noso Concello. A xestión común é unha necesidade na que deben participar todos os axentes implicados no desenvolvemento económico da cidade. O obxectivo é crear un espacio agradable para o consumidor, mellorar as condicións de competitividade do pequeno comercio fronte ás grandes superficies e axudar a que o centro da cidade se configure como unha zona de ocio, cultura e comercio. Unha vez que falamos dos requerimentos que se precisan para ser un centro comercial aberto, porque ás veces dice que está sin desenvolver como se fose culpa do Concello, o que non negamos é que despois da Constitución como tal, é fundamental cando o Concello de Betanzos ten un papel decisivo na concreción de acordos e na dinamización de dito centro comenzal. Sen esquecer que o Concello xa ven presentando colaboración continuada no tempo a través do comercio. Como vostedes ben saben, a través de diferentes axudas ou subvencións, así como campañas de posta en valor do noso comercio e dos nosos produtos. Sen ir máis lonxe, nos próximos días presentarase unha campaña para fomentar a compra no noso comercio, baseado na cercanía e no trato afable dos nosos comerciantes, porque a hospitalidade é unha seña de identidade do pequeno comercio en xeral e dos betanceiros en particular. Nada máis. Señora nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas. Ben, obviamente non imos menospreciar o labor que a Concelleira de Comercio numerou, mas non todo se limita a campañas puntuais vinculadas a un momento puntual, porque semella que só nos movemos cando hai un descontento entre os colectivos afectados. En este momento hai un descontento palpable e visible entre os comerciantes betanceiros. Necesitamos unha programación atractiva, dinámica, innovadora, que invite os betanceiros e as betanceiras a estar na rúa, a sair, a investir o seu diñeiro no noso comercio e na nosa hostelería. Necesitamos unha programación que tamén atraia a xente de fora e, por suposto, necesitamos unha programación que non leve os nosos veciños e veciñas a outras cidades a gastar o seu diñeiro. E iso é o que fai a programación cultural do Concello, levar fora as betanceiras, que case semella unha inocentada. Foi moi ben escollido o día. Levamos anos insistindo na cuestión dos obradoiros de material sustentable e nunca se levaron a cabo. E cando a veciñanza participa, o ambiente cambia e eles mesmos se fan partícipes da decoración de Nadal, do ambiente, e se apropian tamén das rúas. Non sei se vostede é consciente do que fixeron os veciños de Rosalía de Castro nestes días. A simple decoración dunha árbore de Nadal polas crianzas da rúa, polo barrio, levou a todo o barrio, a esa rúa, a elaborar adornos con material reciclado e serviu para unir en boa medida a ese barrio a través dunha actividade. Imaginen se facemos todo iso ao longo de toda a vila. Igual cambiaba bastante a percepción que os veciños teñen do ambiente de Nadal. Aquí imos o doado, a un vídeo, a un sorteo, o de sempre, a facer fotos, en lugar de levar a cabo feitos, a propaganda. En lugar de levar a cabo un labor continuo ao longo de todo un ano, porque ter unha decoración novidosa, unha decoración da que fale todo o mundo, elaborada en colaboración cos negocios, coa veciñanza, da que eles se apropien, é un labor duro, que leva todo un ano, que non require simplemente dunhas semanas ou dun meses. Sobre o centro comercial aberto, lamento non coincidir con vostede, coas súas palabras. Consideramos que sí, o Concello ten moito a ver en que non se estea a desenvolver ese centro comercial aberto, porque parece que en moitas ocasións que o Concello está a outras cuestións. Poderíamos falar da aprobación dos usos terciarios do polígono de Piadela e o que ten a ver esa aprobación co non desenvolvemento do centro comercial aberto. Poderíamos falar das novas zonas de comercio que favorece o Novo Pexón, e iso sí que ten a ver co non desenvolvemento do centro comercial aberto. Poderíamos falar de moitos feitos que sí son realidade, que sí están sobre o papel e que non están a beneficiar o pequeno comercio betanceiro. En calquera caso, agradezolle o apoio
o Partido Popular a esta moción, gustaríanos que sí se reconsiderase a cuestión de implicar a veciñanza para que o ambiente do Nadal cambie en Betanzos, para que se sintan partícipes destas festas e que, entre todos, axudemos o comercio de Betanzos. Moitas grazas. Moitas grazas, voceira popular. Señora alcaldesa, manifestar e volver a reiterar o noso voto favorable a esta moción, puntualizar que entendemos que é importante impulsar o comercio na época do Nadal, pero tamén durante todo o ano. O comerciante come todo o ano e non somente turrón e polvoros, nada máis. Moitas gracias. Moitas grazas, voceira do Grupo de Goberno. Gracias, señora alcaldesa. Permítame que lle leve a contraria, señora portavoz do Bloque Nacionalista Galego, en varias das cousas que dixo. Por un lado, puxo en dúbida a nosa actividade cultural, que máis ben levaba xente fora do Concello. Creo que non me poderá dicir ningún concello que teña unha actividade cultural como a nosa. Desde logo, do noso tamaño, moito menos. En canto a que a veciñanza participa, indiscutible, non hai xente que participe máis que a de Betanzos, en calquera das actividades que se propoñen. Pero tamén é verdad que algunhas das actividades que vostede comentou teñen colaboración do Concello. Esa decoración do árbol contou coa colaboración do Concello. Sempre que os veciños nos piden axuda, estamos. Axuda ou con colaboración de outro tipo. Nos imos aprobar esta moción, non sei se estamos de acordo, non pode ser de outra forma. Lembramos que o apoio ao comercio e o produto local é algo que este Concello sempre tivo e terá como obxectivo prioritario, e que son múltiples as actuacións que levamos desarrollando neste ámbito, tales como seminarios, xornadas de apoios vinicultores, subvencións para a rehabilitación de comercio, gratuidade no estacionamento para facer aquelas xestións do día a día, etc., etc. Sempre estamos e estaremos ao lado dos nosos comerciantes e dos nosos veciños. Sempre, sexa con centro comercial aberto ou con calquera modelo de xestión que sea beneficioso para eles. Reiteramos o noso voto favorable á moción e tamén vou aproveitar para animar a todos os grupos a que participen máis activamente, se cabe, nos actos que moitas veces desenvolve este Concello ao longo de todo o ano, e que tamén é unha forma de apoio ao comercio, en particular a vida social do mesmo. Rematón. Sí, moitas gracias. Ben, antes de dar paso á votación, ainda que entendo que está aprobado por unanimidade este punto, señor secretario, quixera facerse unha apreciación que ten que ver con algo que dixo a voceira popular, na que coincido plenamente, que é o de apoio ao comercio durante todo o ano, porque non só pode ser nunha campaña en concreto como é o Nadal, e a que ten que ver tamén con algo que dixo a voceira nacionalista e que non podo pasar por alto, porque falou que levamos fora os veciños e veciñas e iso vai en contra do comercio local. Entendo que se refire a unha excursión que hai o día do 28, evidentemente. Unha excursión un día, non é levar fora os veciños e veciñas de Betanzos a que compren noutro concello. O Concello de Betanzos todo o ano fai un esforzo por traer xente a Betanzos e por animar non só os veciños e veciñas de Betanzos a que merquen en Betanzos, que tamén, senón a toda a comarca e moito máis alá da comarca a que merquen en Betanzos. Porque non só con campañas destinadas directamente ao comercio se trae xente a Betanzos. Calquera actividade cultural, e dixo a voceira do Grupo de Goberno, que Betanzos ten unha actividade cultural moito maior que calquera concello das nosas características, e se non comparamos cando queiran, ou calquera actividade deportiva, ou calquera actividade social de calquera tipo, trae xente a Betanzos e iso redunda en beneficio do comercio, da hostelería e de toda a cadena que se xera. E iso faise todo o ano, co esforzo do Concello e en colaboración co sector. Como vostede moi ben di nos acordos que propón, en colaboración co sector e atendendo ás peticións e as suxerencias do sector. De todos os xeitos, a moción é unha moción en positivo na que todos e todas temos que estar de acordo. O sector comercial é un sector
importantísimo no noso municipio e, por suposto, o Concello ten que estar aí para apoiar ao longo de todo o ano, con moitas actividades, non só con campañas destinadas exclusivamente ao comercio ou á hostalería, que tamén as hai, senón con outro tipo de actividades que creo que poñer en dúbida é descoñecer a realidade do municipio, sinceramente. E levar fora un día nunha excursión aos veciños e veciñas atendendo unha petición que había, pois non me parece, pareceme que a frase non se corresponde coa realidade. Pero bueno, señor secretario, este punto entendo que está aprobado por unanimidade, así que pasamos ao punto seguinte. Punto sexto, moción do BNG sobre o novo vial de Infesta. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, o pasado 15 de setembro de 2021 era aprobado de maneira inicial e co único voto en contra do Bloque Nacionalista Galego o Plan Xeral de Ordenación Municipal deste Concello. Xa no discurso dese pleno, no BNG facíamos mención da problemática que afectaba de maneira directa ao núcleo rural de Infesta por dous motivos. A conversión dun núcleo rural tradicional nunha cidade de dormitorio a través da súa catalogación como solo urbano non consolidado e a demarcación dun novo vial que atravesaría a parte sur da aldea para unir a A6 e a Nacional Sexta. Na reunión previa á sesión plenaria de 15 de setembro, o mencionado vial foi descrito polo equipo redactor do Pexón como alternativa de mobilidade para o Betanzos do futuro, entrecomillado, e reiteraron a necesidade da súa construción. Logo dese proceso, e unha vez aberto o prazo de alegacións ao Pexón, foi a veciñanza de Infesta que comezou a manifestar a súa preocupación pola trazada desta infraestructura, polas repercusións que tería sobre os seus terreos, as súas vivendas e o seu propio modo de vida. En consecuencia, solicitaron reunións con todos os grupos políticos e información sobre o estado da cuestión, ao tempo que comezaron a mobilizarse a redactar as súas alegacións. No BNG, o noso deputado Néstor Rego presentou unha pregunta no Congreso dos Deputados sobre o estado do proxecto sobre o seu trazado pasado 30 de novembro. Non obstante, neste momento, aínda non recibimos ningunha comunicación oficial a este respecto. A día de hoxe, co prazo para presentar as alegacións ao Pexón xa pechado, continuamos sen ter ningunha información oficial que vaya máis alá das notas de prensas no xornal. Por todo isto, solicitamos a aprobación dos seguintes acordos. En primeiro lugar, instar o Goberno local a aceptar, sen cortapisas, as alegacións individuais e conxuntas da veciñanza de Infesta para eliminar o proxecto de vial entre a Nacional Sexta e a A6 polo seu impacto económico, visual e social no núcleo rural de Infesta e en todo o Concello. En segundo lugar, instar ao Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana a que facilite copias do proxecto de vial entre a Nacional Sexta e a A6 á veciñanza de Infesta e os grupos políticos que formamos parte desta corporación. En terceiro lugar, instar ao Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana a modificar de maneira inmediata este proxecto, caso de existir, e a negociar unha alternativa de comunicación para o polígono de Piadela cun menor impacto sobre os núcleos de Infesta e de Montellos. En cuarto lugar, instar ao Goberno local a que ofrece información sobre todas as accións e respostas levadas a cabo polo Goberno en relación a este tema. E en quinto lugar, facultar a Alcaldía e a Concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas foren necesarias para cumprir estes acordos. Grazas pola súa atención. Moitas grazas. Voceiro popular, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, creo que despois de toda a situación vivida respecto a este vial e dos anuncios que houbo por parte do Goberno municipal en diferentes medios de comunicación, imagino que os acordos que hoxe aquí se expoñen imagino que saldrán aprobados por unanimidade, quero dicir, utilizamos a coherencia do que vimos publicado por parte do Goberno municipal en diferentes medios de comunicación, entendemos que isto vai salir aprobado por unanimidade, algo que, bueno, que obviamente nos parece lóxico, xa que, bueno, pues ese vial impactaba gravemente a unha gran parte da veciñanza afectada en Infesta. Eu non recordo exactamente, pero creo recordar que cando foi o debate do plan xeral o BNG sí que é certo que fixo alusión a ese segundo núcleo urbano de Infesta, fixamos alusión feito ese núcleo urbano de Infesta, pero non recordo que falaran deste vial na intervención plenaria. Falaron desa conversión de cidade de dormitorio de segundo núcleo urbano. É certo que neste grupo tamén o fixo, foi unha das cuestións que tamén debatiu, pero non recordo que debatíramos nada deste vial. Si é certo que coa anterioridade deste vial se falou en reunións do equipo redactor, non? Eu quero recordar, isto non agora recentemente, senón no mandato pasado,
se falou deste vial, incluso non recordo, eran varias as opcións que se planteaban, que curiosamente pois a que aparece trazada no plan xeral que se levou a cabo a aprobación inicial quizás era unha das peores ou das máis impactantes. Eu recordo que no 19 ou no 18 incluso había unha nota de prensa que había salido por parte de certo departamento de administración autonómica onde dicía que se repensaran ben ese vial, ese trazado, porque o impacto medioambiental, social, etcétera, etcétera, era bastante considerable, ¿no? Entonces, bueno, entendo que me imagino que por parte do goberno moitas destes acordos que están aquí xa están xestionados ou están en xestión. Manifestar de momento pois, o voto favorable, me imagino que, bueno, que aproveitando que esta moción ven a pleno, pois, por que non ter máis información por parte da alcaldía ou do delegado de urbanismo. Entonces, de momento, nada máis e moitas gracias. Grazas. Delegado de urbanismo, ten a palabra. Ben, grazas, señora alcaldesa. Antes de nada, pues, vou a ser un poquinho máis extenso na explicación, porque creo que o asunto o merece. Ben, como sinala o Bloque Nacionalista Galego na súa exposición de motivos o pasado 15 de setembro, esta corporación aprobou por primeira vez na historia de maneira inicial un plan xeral de ordenación municipal. Un plan reflectido nun documento que, como sinalaba naquel día, é un documento de vital importancia. De vital importancia porque é importante para Betanzos, de vital importancia porque é importante para as nosas xeracións futuras e de vital importancia porque é trascendental para que a nosa cidade siga sendo un referente na comarca das Mariñas. Ese compromiso, esa percepción segue vixente. Vixente como compromiso este grupo de goberno coa transparencia, sen cortapisas, transparencia demostrada en cada momento durante o proceso de exposición pública que culminou no día de onte. Proceso no que se atenderon a máis de 1.600 consultas presenciais, 200 citas co equipo redactor e innumerables visitas recibidas por parte deste delegado e por parte da alcaldía. E sí, neste proceso de información pública, proceso para o que vostedes precisamente votaron en contra, imagínome coa pretensión de coartar este plan e, por tanto, coa pretensión de coartar a participación dos veciños, os veciños e veciñas de Betanzos presentaron alegacións e suxerencias para mellorar este documento. Un documento inicial e, como é evidente, un documento que terá cambios. Cambios porque este proceso de información pública perseguía e persigue a participación dos veciños e veciñas para a confección e mellora deste documento. É dicir, un claro proceso de participación veciñal. Unha das consecuencias desta participación veciñal e un dos cambios que, como é evidente, que vai haber neste plan é o leitmotiv desta moción. O vial trazado polo Ministerio de Fomento, trazado que pretendía unir a Nacional Sexta ao seu paso pola Espantosa coa autovía ao seu paso por Infesta. E digo que pretendía porque, grazas a este proceso de información público, este goberno deuse conta do gran prexuízo que supón para os veciños e veciñas de Infesta esta proposta do Ministerio. E si, démonos conta unha vez recibida queixas de diferentes veciños e veciñas da zona do mesmo xeito que vostedes, que tampouco se deron conto ou polo menos o disimularon moi ben, debido a que ningunha das máis de 15 reunións da Comisión de Seguimento do Plan Xeral nin no pleno de aprobación inicial vostedes nada dixeron ao respecto. Por tanto, xa de paso, aproveito, tal e como fixo portavoz do Partido Popular, en desmentir a afirmación que realiza na súa exposición de motivos na que di que vostedes o advertiron, cousa que non fixeron, tal e como se reflite nas actas deste pleno e no vídeo do pleno que pode ver calquera veciño na plataforma de YouTube co nome do Concello de Betanzos. Respeto é o que merecen os veciños e, como non, veciños dos que debemos comprender a súa preocupación que sorprendentemente aproveitaron desde a oposición desta corporación para botar leña ao lume. Pero miren, os veciños saben o que hai. É evidente que tamén saben que vostedes son cómplices deste erro que por coñecemento ou descoñecemento participamos todos os grupos desta corporación. Así que respeto aos veciños de Infestas e, en consecuencia,
aos membros tamén desta corporación, da anterior e o equipo redactor do plan. Respecto, compresión e, aparte de todo isto, acción. Este goberno actúa e actúa en consecuencia. Así que, unha vez coñecida esta situación, e como vostedes din na súa moción, sen cortapisas, este goberno decide convocar unha reunión cos veciños afectados de Infesta. Reunión celebrada o día 1 de decembro, na que este delegado que lles fala, acompañado polo primeiro tenente da alcaldesa, así como polo xefe do equipo redactor do plan, comunica aos veciños e veciñas ali convocados que este vial vai a ser retirado do Plan Xeral de Ordenación Municipal de Betanzos, debido a que un trazado que nin os veciños comparten e que evidentemente este goberno, despois de coñecer as súas consecuencias, pode optar por este vial. Por tanto, que tampouco compartimos. E non compartimos na súa esencia porque un vial que atravesa Infesta, que arrasa con casas e arrasa cun dos solos de núcleo rural con máis encanto da nosa cidade. En este sentido, as accións deste goberno foron moi claras. Unha vez celebrada esta primeira reunión cos veciños, con data 1 de decembro, a alcaldía asina con data 10 de decembro un oficio no que insta o equipo redactor do plan a retirar este vial. Porque, como dicía anteriormente, é algo que me gustaría recalcar, este non é un vial proposto por este goberno, senón que un vial proposto polo antigo Ministerio de Fomento, hoxe Ministerio de Transportes. Ao par destas actuacións, a alcaldesa de Betanzos mantivo diferentes reunións e chamadas telefónicos tanto coa súa delegado do goberno como co xefe da demarcación de estradas, reunións e chamadas nas que a señora alcaldesa manifesta a intención deste equipo de goberno tanto de eliminar xa no trámite de información pública este vial como a intención de admitir todas as alegacións dos veciños e veciñas con respecto a este vial. Intención e acción respectada e comprendida polo Ministerio de Transportes, ao que tamén se trasladou que no hipotético caso de que algún día queira proxectar este vial, o Ministerio terá que presentar diferentes propostas e, como non, negociar con este Concello en consecuencia cos veciños e veciñas afectadas. Por tanto, a nosa posición non é outra que estar cos veciños. E así foilles manifestado nas diferentes reunións mantidas con eles. Reunións nas que manifestamos que sempre defenderemos os seus intereses, seno que adquirimos un compromiso iniciado coa retirada deste vial e un compromiso de, como decía anteriormente, que no hipotético caso de que se pretenda realizar este vial, os intereses dos veciños e veciñas, tanto de Infesta como de Betanzos, sempre estarán por diante de calquera interese dunha administración ou outra, indistintamente da súa cor política. Por último, xa para rematar, anunciar que o noso voto será favorable, pero sí que nos gustaría que no punto segundo se incluíra a coletilla que hai no punto terceiro, que di caso de existir en relación ao tema, ao asunto do proxecto, que no punto 2 piden ao Ministerio o proxecto e non sabemos que ese proxecto non existe. Entón, se pudera incluir, igual que no punto 3, esa coletilla de en caso de existir. Entón, se é así, pois votaremos evidentemente favorable a toda a proposta. Nada máis. Vocera nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, en primeiro lugar, agradecer o apoio á moción por ambos os puntos e, obviamente, aceptar ese pequeno engadido, caso de existir, nos dous puntos, como non hai problema. Ben, iremos por partes. Fala o delegado de urbanismo de que un dos motivos polos que o BNG non apoiaba o Plan Xeral de Ordenación Municipal deste Concello era para coartar a participación dos veciños. Vai. Lembro perfectamente que ese 15 de setembro comezaba o meu discurso, o discurso do Bloque Nacionalista Galego, precisamente incidindo na cuestión da participación veciñal, en que este plan fora elaborado de costas á veciñanza e que para nós era unha das grandes eivas do plan. Unha das queixas que nos manifestou a veciñanza de Infesta era que non se reunisen con eles previamente á aprobación deste plan, previamente á redacción dese plan.
tamén nos dixeron que na súa reunión, na reunión que mantiveron con vostedes, yo afirmaron así, que por que non houbera con eles unha reunión para informalos deses cambios que se aveciñaban en Infesta. Era para eles unha problemática, e para nós tamén o era. É dicir, acusarnos de coartar a participación dos veciños parécenos un erro considerable. Compre reunirse coa veciñanza antes de elaborar o plan, antes de redactar o plan, para elaborar un plan por e para eles, para que recolla as súas necesidades. O momento de dar participación á veciñanza non é o momento das alegacións, é previamente a súa redacción, para que ese plan recolla o espírito de todos, absolutamente todos os habitantes do concello. Sobre a cuestión da mobilidade, ambos os voceiros dicían que non se fixera mención a ese discurso, a este vial de Infesta. Se non me engano, no momento en que fixen mención á cuestión da mobilidade no discurso dese 15 de setembro, no momento en que dixemos que un das grandes eivas do Pexón era que non se tiña en conta a cuestión da mobilidade, como esa nova construción, esa nova veciñanza ia afectar a mobilidade do Concello, mencionei que esas dúas alternativas, eses dous novos viais que proxectaba o Pexón, tanto o vial sobre o río Mendo, a altura do Frade, como este vial que unía Espantosa coa 6, ian ser dous viais que en principio estaban nun aire, dos que non se sabía nada, e que ademais ian ser sumamente lesivos, un deles para a zona do Pasatempo e outro deles polo impacto visual, social e económico que ia ter sobre a veciñanza. Eu non poño a mano lume, porque os nervios daquel día puideron facer que me saltare parte do discurso, pero desde logo si era unha cuestión que eu levaba escrita no meu discurso. Por certo, acaba vostede de dicir que Infesta é un dos núcleos rurais con máis encanto do Concello de Betanzos, pero Infesta é un núcleo rural logo. No seu plan xeral di que non. O plan xeral de ordenación municipal deste Concello di que o Infesta é un núcleo urbano e, por tanto, nel vanse proxectar dous UNCs. Reconsidere iso. Ou iso significa que tamén se van a aceptar as alegacións conxuntas da veciñanza que piden a retirada deses dous UNCs, dos UNC 08 e dos UNC 07, que afectan o núcleo rural tradicional de Infesta. O único obxectivo desta moción era o que conseguimos hoxe. Obviamente parece que a situación está encamiñada e que a situación está felizmente solucionada. Nos queríamos información clara para todos os grupos que compoñemos esta corporación e tamén para toda a veciñanza do Concello, como non. Porque desde que este tema saltou á luz non tivemos ningún tipo de información oficial, só tivemos notas de prensa, e as notas de prensa eran certamente conxuntas. As notas de prensa máis antigas falábanos dun Concello que instaba a Fomento a construir esta estrutura, mentres que o Concello nos dicía que era ao revés, que era o Fomento que estaba interesado, e iso era o que vostede lle trasladaba a veciñanza, que ese proxecto ia no Pexón porque Fomento así o quería. As notas de prensa din o contrario. Hai unha nota de prensa en que se di que é o Concello que está interesado na construción deste vial. As notas de prensa enviadas pola subdelegación do Goberno din que non hai interese ningún pola construción deste vial. As enviadas polo Concello din o contrario. Ou sexa que se por fin conseguimos información clara e veraz, se conseguimos que este vial sexa retirada, esta moción xa para nós foi un éxito e xa cumpriu o seu obxectivo. Reitero o agradecemento ao seu apoio e nada máis que engadir. Moitas grazas. Moitas grazas, voceiro popular. Grazas, señora alcaldesa. Ben, pouco máis, cando escoitei unha parte da intervención do portavoz de goberno, pouco máis que ahora a culpa de todo isto tiñamos o Bloque Nacionalista do Partido Popular por tocar este tema. Miren, ustedes serán coñecedores perfectamente, seguramente máis, deste trazado que iba plasmado no plan general. Non digo que fora unha execución inmediata, pero iba plasmado, e vostedes o sabían, e o trazado coñecían perfectamente. E igual que saben que hai outros trazados e outras opcións que veñen de anos anteriores, 2013, 2014, 2015. Había varios trazados e incluso había un que creo recordar en reunións previas á aprobación a cando se levara a aprobación inicial no ano 16, pois o ano antes había falado ese vial e había un trazado que era moito menos impactante, pero moitísimo menos, que creíamos que era o que iba a salir. O dicía o portavoz nacionalista, esta é unha cuestión que o goberno pide sobre municipal, sobre ese vial. Hai notas de prensa onde sale as imaxes da alcaldía en reunión coa delegación ou subdelegación, onde se solicita a importancia dese vial. Ollo, non discuto sobre a viabilidade dun vial polo tema do transporte pesado.
pensado que afecta evidentemente a circunvalación, pero o goberno sí que o pediu en varias ocasións. De feito, isto non nace nin no 15, nin no 16, nin no 18 ou 19, como son as últimas notas de prensa, que no ano 2000 xa se empeza a traballar sobre esta petición, desde o Concello de Betanzos. No ano 2000 se empeza a traballar sobre esta petición. Por eso está reflexada non só ahora últimamente, senón nos diferentes ministerios que houve de fomento, hoxe en día de transportes, había reflexada esa petición. Se fala aquí de proxecto, desconozco se hai proxecto ou non, pero cuidado, proxecto ao mellor non hai, pero sí que pode haber estudio, ou anteproxecto, ou borrador. Obviamente un trazado que aparece en un documento de ordenación urbanística ten que levar previamente proxecto, o mellor non, pero si estudio ou si borrador, co cual esa información é interesante, non? Evidentemente se pide aí no acordo, pero non, a mellor o termo axitado non era un proxecto, pero si calquer documento que nos dera información sobre ese estudio, anteproxecto, preproxecto, borrador ou como se lle quera chamar. Obviamente se retira, me alegro que o goberno vaya a xestionar así, se retira este vial, pero se retira sobre todo polo levantamento que houve da veciñanza. Nin se vai colgar medallas ao Partido Popular, nin se vai colgar medallas ao Bloque Nacionalista. Obviamente pidieron un apoio, ese lles deu, como creo que tamén lle deu o goberno municipal, respecto a que ese vial era impactante. Pero que se non chega a suceder eso seguía adiante. E vostedes o que sí que sabían era o impacto dese trazado. Hombre, quero pensar, vostedes redactan, xunto con o equipo redactor, o plan xeral, repito, volvo o pasado dese debate non é un documento técnico solo, un documento técnico político. Entonces, obviamente, se isto non se chega a levantar, vostedes deixarían ese trazado. Non quero dicir que se fora a executar, pero que iba plasmado, sí. Ahora hai un compromiso por parte do goberno municipal, de momento unha nota de prensa, pero bueno, me imagino que se convertirá o 100% en real, de eliminar ese vial. Non sei se se vai traballar outra opción, o desconezco, pero bueno, sería unha información boa para tamén ter sobre que posibilidades ou que trazados se van a traballar. Pero é certo, desde logo, eso, se non hai un levantamento veciñal, neste caso, polo impacto dese vial, que o levantamento veciñal primordialmente ven polo impacto deste trazado, pero ollo, tamén había unha segunda cuestión que plantexan, que é a conversión en segundo núcleo urbano desa zona de Infesta. Vostede falaba de Infesta como núcleo rural, hoxe en día pois sí, pero a previsión non é núcleo rural, non? Entonces xa non é só cuestión do vial, tamén está esa cuestión que sí que eso sí que se debatiu naquela aprobación inicial, de conversión en segundo núcleo urbano. Pero isto é certo, quero dicir, non é que se colgue medallas nin o BNG nin o PP, e que aproveita a ocasión cando chega o levantamento veciñal, o sea, o que fixo estes dous grupos foi dar o apoio que les solicitaron, e creo que tamén vostedes lle deron o apoio, aínda que ao principio decían que eso non se podía eliminar. Na reunión que vostedes tiveron, por lo menos por lo que nos din os portavoces da plataforma, entre comillas, durante a primeira parte da reunión, vostedes decían que non se podía eliminar, pero que os 20 minutos cambiaron de postura, dixeron que sí se podía eliminar. Falo das manifestacións de portavoces desa plataforma. Obviamente había outro trazado, recordo perfectamente, dous trazados máis, se non me equivoco. Eu quero recordar de hasta haber 3 trazados. Este era o máis impactante, dos máis impactantes, e había un que era, dende logo, o menos impactante e quizás o máis recomendable. Por eso fago mención ao que dicía na primeira intervención. Había unha advertencia, salira en nota de prensa, ou en varias notas de prensa, donde se solicitaba que se reconsiderara ese trazado por ese impacto ambiental, social, económico que podía ter na zona, ¿no? Entonces, bueno, obviamente, bueno, xa se manifestou aquí a unanimidade destes puntos, pero, bueno, sí que agradeceríamos nesa coletilla que se vai facer no acordo, oye, calquer tipo de documento, proxecto, evidentemente, eu creo que non hai, tampouco, non existe, pero calquer tipo de documento, sea estudio, sea preproxecto, sea borrador, etcétera, etcétera, porque, obviamente, para que esté trazado nun documento de ordenación municipal, previamente
tuvo que haber un análisis de datos e un estudio sobre este vial. Reiterar, pois, obviamente, como non podía ser de outra maneira, o voto favorable, como creo que así o manifestaron todos os grupos desta corporación. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, son moitas cousas sobre estes trazados. É verdad que sí que había unha proposta no ano 2014 de un trazado que se propuxo por parte do equipo redactor do plan deste goberno, que é verdad que perxudicaba, pois, bueno, presuntamente perxudicaba menos a zona, non? E ben é certo que se enviou a Fomento, e a resposta de Fomento foi o trazado que se publicou no documento que se presentou a este pleno. Pero ben, é un documento do ano 2016 que, por tanto, tiña nas comisións de seguimento do Plan Xeral, pois se comentou continuamente. Vostedes tiñan o 20 de abril do ano 2020 o borrador deste plan. O 21 de xullo, 2 meses antes da aprobación inicial, e incluso que algún grupo desgranou públicamente nun claro exercicio de transparencia e lealdade institucional, pois non dixeron nada sobre este vial. Por tanto, creo que foi un erro por parte desta corporación, de todos os grupos, como tamén da anterior corporación, polo que supón para os veciños e veciñas de Infesta. Coñecemos que non existe ningún trazado, ningún proxecto que este previsto, e sí que consideramos que é interesante que exista, pois, unha alternativa, non? Pero unha alternativa que, no seu caso, pois terá, como dicía o portavoz do Grupo Popular, propoñer o Ministerio de Transportes e consensuar tanto con este Concello como cos veciños e veciñas de Infesta. Por tanto, vanse a estimar todas estas alegacións. Este concelleiro, na reunión cos veciños e veciñas de Infesta, animou aos veciños a que presentaran alegacións a este vial. Animou porque no caso de que o Ministerio de Fomento pois puidera empeñarse na execución deste vial, o Concello iba a estar a carón deles. E, como xa dixen o pasado desde decembro, a alcaldía firmou un oficio solicitando ao equipo redactor que retirara esta proposta de trazado. Por tanto, este concelleiro, nin a alcaldesa, nin ningún membro deste goberno redacta o plan. Insisto, é un documento técnico e tamén é un documento político no que participamos ata 5 grupos desta corporación. Por tanto, reiterar ese compromiso que decía de retirar este vial da aprobación neste trámite, unha vez solventado este trámite de alegacións, no que os veciños participaron e manifestaron esta situación que se derivaba a raíz deste vial. Como participaron noutras moitas zonas e viron que é un documento válido para Betanzos e que se reflicte no número, máis ou menos, que todavía non está pechado por diferentes alegacións que poden chegar de outras administracións, nun total, en torno, máis ou menos, en torno, entre comillas, 600 alegacións ao plan xeral. Por tanto, se facemos unha comparativa con concellos similares ao noso, que aprobaron recentemente, inicialmente, plans xerais, como é o Concello de Rianxo, gobernado polo Bloque Nacionalista Galego, que ten un concello de 11.000 habitantes, na súa
A aprobación inicial tivo un total de 1.350 alegacións, sendo, por tanto, bastante superior ás alegacións presentadas en Betanzos. Por tanto, o modelo do BNG non é tan bo, o noso modelo de plan tampouco é tan malo. Nada máis que engadir. Moitas grazas. Moitas grazas a todos os voceiros. Eu quero facer tamén varias apreciacións neste tema. Todos os grupos, e nós os primeiros sabíamos que este vial ia contemplado no plan xeral. Tuvemos moitas xuntanzas para sabelo, e este grupo, cando menos, e digo así abertamente, o que non sabía era o impacto tan negativo que tería sobre os veciños e veciñas de Infesta. Este grupo tivo constancia desa negatividade cando veciños e veciñas viñeron tanto a falar cos redactores do plan como co técnico municipal que estivo a súa disposición durante estes 2 meses, como co delegado de urbanismo ou coa alcaldía mismamente. Así que non nos vamos a colgar ningunha medalla, todo o contrario. Si é certo, eu tamén vi notas de prensa, señor voceiro do Partido Popular, de que no ano 2000 ou 2001, creo, o Concello falaba de interese en facer, en que se levase a cabo este enlace. E eu non vou entrar en si é positivo ou non que se faga este enlace. No ano 2000, ningún dos que estamos aquí éramos aínda concelleiros nin concelleiras. Eu creo que eu son a máis antiga e non era aínda, nin estaba á vista todavía. Así que, sí, eu tamén vin esas notas de prensa. Eu, o que podo decir é que sí soupen de varios trazados ao longo dos anos. No ano 2014, o entón alcalde Ramón García, xunto con veciños, plantexaron unha proposta a este enlace diferente a que vai contemplado no plan, que se presentou en Fomento e que moitas das persoas desta plataforma verían moito mellor que este incluído agora no plan. Pero, dende o Ministerio de Fomento naquel momento, o trazado que plantexan é o que vai contemplado no plan agora. É verdade que non existe un proxecto en firme, non existe. Si existe este trazado elaborado por técnicos do Ministerio e que os redactores do plan entenderon que debían contemplar no plan. Ata aí. Despois de conversas coa subdelegación e cos técnicos da demarcación de estradas e transmitirlles que o Concello ia a dar a orden de que se retirase do plan, si sabemos que non é o Ministerio non tiña previsto realizalo a corto nin a medio plazo, entón o que podemos decir é que o día de mañá, que pode ser dentro de anos ou nunca, non o sabemos, se algún día dende o Ministerio se plantexa de verdade realizar este enlace, terán que presentar alternativas, propostas e chegar a un acordo co Concello, con quen este nese momento no Concello, e cos veciños e veciñas de Betanzos. E esa é a realidade total. O Concello, a alcaldía, dixo o delegado o día 10 de xaneiro, despois de facer todas as consultas con todos os técnicos municipais e tamén do Ministerio e tamén do equipo redactor, plasmou por escrito esa orden de que se retirase o vial do plan. Os veciños e veciñas, tanto como plataforma, creo, como de forma individual, presentaron alegacións a ese vial, e esa autoalegación, por así chamarlle, do Concello dando orden que se retire do plan xeral, pois xa vai a
levarse a cabo sen ningunha dúbida. Agora hai unhos meses para dar resposta a todas as alegacións e despois haberá un novo documento no que se recollan todas esas alegacións que poidan ser recollidas e será un novo documento. Un novo documento. Por tanto, esa é a realidade. O grupo de goberno, cando menos, e sei que non queda ben decilo, pero é a verdade, sabía, e creo que todos os grupos, que este enlace ia contemplado no plan, pero que descoñecíamos absolutamente era o impacto negativo que tería sobre Infesta. E a primeira noticia que tivemos eu, alcaldesa, neste momento, foi cando algún veciño e veciña veu a falar ao Concello. E o que fala do pleno pode ser que os nervios, pode ser un lapsus, pero eu non recordo en ningún momento, nin en ningunha xuntanza co equipo redactor previa á aprobación inicial, nin no pleno da aprobación inicial, que ninguén advertise do impacto negativo que tería este trazado sobre os veciños e veciñas de Infesta. Evidentemente, afortunadamente, ten remedio, retirarase do plan e o que tamén lle quero decir é que eso que lle comentaron de que o grupo nesa xuntanza cos veciños de Infesta se empezou dicindo unha cousa e se cambiou, non é verdade. Eu non estaba, pero non é verdade. Falei con moitos veciños e veciñas, por suposto, creo, as dous meus compañeros que estaban ali. Estaba o equipo redactor e falei con moitos veciños e veciñas que estaban nesa xuntanza e ninguén me dixo nada parecido. E falei coa xente da plataforma varias veces. E iso sí que non me dixeron. Non sei se vostede entendeu mal ou non sei, pero o que sí lle digo, e digo delante de todos eles e elas, é que eso non é certo. Non é certo. Ben, entendo que a propoñente da moción si contempla esa coletilla de no punto 2 dos acordos de en caso de existir, ou así o manifestou, e que se aproba esta moción por unanimidade, señor secretario. Así que pasamos ao punto seguinte. O punto 7º do orden do día, que é moción do PP para a adopción de medidas urxentes no vial da Deputación. Voceiro popular ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. A Asamblea Xeral de Nacións Unidas proclamou o pasado 18 de agosto de 2020 o período 21-30 como segundo decenio de acción pola seguridade viaria, xa que en 2020 non se alcanzou a meta 3.6 dos Obxectivos de Desenvolvemento Sostible da Axenda 2030, de reducción a metade do número de vítimas mortais e feridos graves en accidentes de tráfico. Trátase dunha oportunidade a nivel mundial para que a seguridade viaria sexa considerada un aspecto para ter en conta nas políticas públicas de todos os países. Os patróns de mobilidade atópanse nun proceso de cambio profundo. Cada vez máis persoas optan por usar a bicicleta e camiñar, xa sexa por consideracións ambientais ou por motivos de saúde e benestar persoais, o cal significa que hai máis usuarios vulnerables e desprotegidos nas estradas. Unhas políticas de mobilidade activa máis firmes poden supoñer un punto de inflexión á hora de reducir as emisións de CO2, mellorar a calidade do aire e reducir a congestión do tráfico. Pero as medidas que estimulan estas opcións de mobilidade tamén deben ter en conta de forma sistemática consideracións relativas á seguridade. Calcúlase que as infraestructuras viarias e os arredores das estradas son un factor que contribúe ao máis do 30% dos accidentes de tráfico. Unhas estradas ben deseñadas e adecuadamente mantidas poden reducir a probabilidade de accidentes de tráfico. A identificación dos riscos e a cualificación de seguridade de forma sistemática, é dicir, avaliacións proactivas, ademais de análisis reactivas máis tradicionais, son ferramentas útiles para avaliar a calidade da seguridade da rede viaria. Temos constancia
que na DP 0906, estrada provincial que rexistra altos niveis de tráfico rodado, o seu paso dende Saavedra Meneses, dirección Belouzás, e concretamente na intersección co acceso ao cementerio municipal, estánse registrando desprendementos de terra e o estar no borde dun gran desnivel de terreno, co río no fondo, supón un grave perigo para os condutores que por ali transitan, ademais de peatóns e usuarios de outro tipo de transportes. Esta situación actual, sumada ás condicións climatolóxicas propias desta época, preocupa de forma considerable a vecindade da zona, pero tamén aos usuarios que diariamente utilizan este vial provincial. Polo exposto, o Grupo Municipal Popular no Concello de Betanzos presenta a seguinte proposta de acordos. Instar a Deputación Provincial da Coruña que ca maior urxencia proceda e leve a cabo as actuacións necesarias para subsanar esta situación que se está a dar no lugar indicado anteriormente. Que a alcaldesa ou concellero no que delegue leve a bon fin os citados acordos. Máis nada, gracias. Moitas grazas, voceira nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, vou ser telegráfica. Obviamente, se hai un problema das dimensións que vostedes están a describir, compre solucionalo canto antes, compre tomar todas cantas medidas sexan posibles para solucionar este tema e para reparar todos aqueles elementos que son susceptibles de ser perigosos para o tráfico rodado ou para a seguridade das persoas. Por tanto, aprobaremos esta moción e non teño nada máis que engadir. Graciñas. Grazas, e tamén por ser telegráfica. Voceiro socialista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, tanto a seguridade viaria como a conservación das nosas infraestructuras como as políticas de mobilidade son un obxectivo prioritario de todas e de todos os concelleiros que conformamos esta corporación. Coincidimos co manifestado polo Partido Popular que esta estrada provincial que une Betanzos con Campolongo ten unha densidade elevada de tráfico, non só de veciños e de veciñas da zona da Xerpe, San Martiño, Brache ou San Paio, senón tamén dos veciños e veciñas do término municipal de Paderne, concretamente da zona de Belouzás, que parte da súa vida diaria, laboral e social fai que utilicen esta estrada provincial para acudir á cabeceira comarcal como que é a nosa cidade. Por lo tanto, debido a esta densidade, alta densidade de tráfico e debido á situación da devandita estrada, dende o goberno local se solicitou en varias ocasións medidas que contribuísen a mellorar a seguridade viaria. Medidas como foi a construción dunhas cunetas revestidas que fixo que se anchease en varias zonas a vías en necesidade de acudir a expropiacións forzousas ou a trámites máis engorrosos e moito máis longos e o compromiso da Deputación Provincial é de seguir con estas actuacións hasta polo menos o límite do noso Concello e dotar así dun pequeno maior marxe de ancho a calzada mediante a construción destas cunetas revestidas en varias fases ao longo dos exercicios futuros. Tamén se lle solicitou que se mellorase a capa de rodadura, posto que, debido a esa alta densidade de tráfico, pois está nunha situación que o demanda e o necesita. Si é certo, e coincidimos no que manifestan na súa moción, que existe un derrumbe nunha finca privada, nun muro de contención dunha finca que, ademais, ten unha pequena construción que está nun estado ruinoso e que está a provocar un afundimento na estrada. E unha vez que se detectou isto, xa fai certo tempo, dende o Concello nos puxemos en contacto co enxeñeiro da Deputación, o encargado da conservación e mantemento das vías provinciais que leva esa estrada, entre outras, e co vigilante da zona para que se levasen a cabo os traballos necesarios e oportunos. Están neste punto, dase unha problemática existente con unha das fincas afectadas, se descoñece o titular ou a titular del, figura como descoñecido no catastro, unha das fincas afectadas, pero, bueno, dende Diputación nos manifestan que están facendo os trámites oportunos para a construción dunha escollera, un muro escollera de contención que, de modo similar ao que se tivo que facer aquí no camiño dos Ángeles, pois solvente a problemática
existente. Por lo tanto, están en elo, vai máis lento do habitual por esta problemática, pero o compromiso da Deputación, como non pode ser de outra maneira, porque estamos a falar de seguridade viaria, e o de acometer os traballos en canto se poidan facer. No caso de que se nos manifestan que no caso de que se retrase averiguación da titularidade, que se actuará de modo urxente e que farán os traballos oportunos para resolver a problemática existente. Por lo tanto, o noso voto vai a ser afirmativo, como non podería ser de outra maneira. Voceiro popular. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, agradecer o voto favorable dos grupos bueno, esperar que se solucione o antes posible, porque realmente a situación pois é bastante grave ahora mesmo. Co tempo que fai, a chuvia, etc., pois é moi perigoso. Nada máis, agradecelo. Voceira nacionalista, algo que engadir? Voceiro socialista, algo que engadir? Simplemente que o compromiso da Deputación está aí, que din que o van a facer o máis rápido posible. Non nos contestaron o mesmo que a Axencia Galega de Infraestructuras, dicíndonos que non iban a actuar en Gileade, posto que non se habían producido atropellos mortais desde o ano 2014, aquí tampouco, pero o compromiso é firme para arranchar a problemática existente nesa vía, nada máis que insistir. Moitas grazas. Señor secretario, entendo que este punto se aproba por unanimidade tamén. Pasamos ao punto seguinte. Que é o punto octavo, dice que moción do PP de apoio ás forzas e corpos de seguridade do Estado e policías locais. Voceiro popular, ten a palabra. Alcaldesa, a Lei Orgánica 4 de 2015, do 30 de marzo, de protección da seguridade cidadá, foi aprobada durante a 10ª legislatura por iniciativa do Goberno do Partido Popular e cumpre cunha finalidade esencial para o conxunto dos españois: crear un marco xurídico adecuado para proteger a seguridade cidadá e garantir o libre exercicio de dereitos e liberdades. O Goberno PSOE e Unidas Podemos, o actual, acordou derogala, introducindo enmendas no trámite correspondente á proposición de lei sobre modificación desta Lei de Seguridade Cidadá, que presentou o Grupo Vasco do Congreso dos Diputados. A actual Lei de Seguridade Cidadá foi consecuencia dunha reforma necesaria, conveniente e oportuna, que deu resposta a unha demanda de amplos sectores da sociedade, en concreto das forzas e corpos de seguridade. España contaba entón cunha lei do ano 1992 que, tras 23 anos, estaba desbordada e necesitaba unha revisión por varios motivos, como as exigencias sociais que reclamaban mellor protección das liberdades, a necesidade de ofrecer unha resposta apropiada a certos actos que quedaban impunes, ou a necesidade dunha mellor cobertura de seguridade para as nosas forzas e corpos de seguridade. Con ela apostouse para dar maior protección ao dereito á reunión e manifestación pacífica e sancionar mellor e de forma máis proporcional. Da mesma maneira, isto é importante, a Lei 4 de 2015 xurdiu fundamentalmente porque, tras a modificación do antigo Código Penal de 1995, quedaron suprimidas as faltas que pasaron a ser infraccións administrativas ou delitos leves. Iso significou que moitos comportamentos que antes da reforma do Código Penal estaban contempladas como faltas, coa súa correspondente sanción, pasaron a serlo só no ámbito administrativo. Coa súa aprobación, de ningún xeito restrinxíronse os dereitos de reunión, manifestación e folga, nin otorgou á policía un poder excesivo, senón que creou un marco adecuado para o traballo das forzas e corpos de seguridade. Dende a súa aprobación, a Lei de Seguridade Cidadá revelouse como un dos instrumentos fundamentais cos que contan as nosas forzas e corpos de seguridade para facer fronte á ameaza terrorista, polo que a súa derogación ou modificación sustancial dará oxígeno a esa ameaza, o que nos fará máis débiles fronte ao terror. A súa aplicación non xerou as graves consecuencias pronosticadas entón polos seus detractores. Ninguna desas negras predicións cumpriuse. Ao contrario, demostrouse como unha boa lei. A aplicación da lei foi fundamental para a posta en marcha de medidas de control para evitar a extensión da pandemia da COVID e, de feito, foi utilizada de forma habitual polo actual goberno. Os ataques a esta lei estiveron baseados en criterios puramente de desgaste político, con argumentos de manual partidista. A Lei de Seguridade Cidadá é plenamente constitucional e así o confirmou a sentenza do 19 de novembro de 2020,
do Tribunal Constitucional, que rexeitou con contundencia os argumentos xurídicos que entón expuxo a oposición. Polo exposto, o Grupo Municipal Popular no Concello de Betanzos presenta a seguinte proposta de acordos. Primeiro, o Concello de Betanzos manifesta o seu apoio sen fisuras ao labor das forzas e corpos de seguridade do Estado, e por iso insta o Goberno da Comunidade de Galicia a dirixirse ao Goberno de España para, primeiro, defender o mantemento da súa dignidade, intimidade e o principio de autoridade, que a actual legislación asegúralles e que as forzas e corpos de seguridade dispoñan dos medios materiais adecuados para o desempeño do seu labor. Segundo, solicitar a retirada de calquera iniciativa de modificación á Lei de Seguridade Cidadá nos termos anunciados. 2. Que a alcaldesa ou concelleiro no que delegue leve ao fin os citados acordos. Polo de nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, voceira nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, desde o BNG lamentamos que se siga a defender unha lei que é tan regresiva e tan antidemocrática, con toda a palabra o digo, antidemocrática, como a Lei de Seguridade Cidadá, coñecida popularmente como a Lei Mordaza. Porque esta moción, no fondo, non é unha moción para defender os forzos e corpos de seguridade do Estado, é unha moción para defender a Lei Mordaza e para, de alguna maneira, presionar contra a súa derogación. Diferimos por completo na definición e na consideración desa lei. Desde o noso punto de vista, non é unha lei en absoluto positiva. Xa estivemos en contra no seu momento cando foi aprobada, é dicir, é un feito público notorio, e desde o noso punto de vista é unha lei que non debería seguir vixente en ningún momento. De feito, no acordo de investidura que asinou o BNG no seu momento co PSOE para a investidura de Pedro Sánchez, figura expresamente a derogación desta lei, que desde o noso punto de vista é ilexítima e regresiva. Por tanto, non podemos estar a favor desta moción como non podería ser de outra maneira. Ademais, consideramos que a derogación desta lei non é absolutamente lesiva para as forzas e corpos de seguridade, é dicir, non perxudican absolutamente nada as forzas e corpos de seguridade do Estado, nin o seu labor no seu día a día, nin a loita antiterrorista, nin moito menos. Simplemente impide certas cuestións que teñen a ver coas manifestacións democráticas na rúa, cuestións que teñen a ver coa liberdade de expresión da cidadanía, ou cuestións que teñen a ver coa criminalización da propia cidadanía e da expresión dos seus dereitos. Para nós é unha lei que nos devolve ás épocas máis escuras e máis recentes da nosa historia e, por tanto, a súa derogación é necesaria, é moi necesaria. En definitiva, estaremos en contra desta moción e non teño nada máis que dicir nesta primeira intervención. Moitas grazas. Moitas grazas. Voceiro socialista, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, a Lei Orgánica 4/2015 do 30 de marzo de Protección de Seguridade Cidadá foi aprobada cos únicos votos favorables do Partido Popular, tanto no Congreso como no Senado. De inmediato a norma pasou a ser coñecida como Lei Mordaza, debido aos recortes de dereitos e liberdades civís que implicou para a cidadanía a súa entrada en vigor, nun contexto de protesta fronte aos recortes e políticas de austeridade aplicadas polo Executivo de Mariano Rajoy. Froito tamén da reforma do Código Penal, xa que se derrogaban as faltas, pasaban a reconducirse a vía administrativa ou a civil, deixando de sancionarse no ámbito penal. A reforma de bandita lei é unha proposta do Partido Nacionalista Vasco, as que já se sumaron polo menos 8 formacións políticas representadas no Congreso dos Diputados, pero tamén é un compromiso electoral do Partido Socialista, e que ten 3 obxectivos fundamentais. O primeiro é mellorar a seguridade da cidadanía, devolvéndolle o libre e pacífico exercicio da súa liberdade de expresión e manifestación, establecendo para este último un marco claro para que nos supostos de inmediatez ou espontaneidade non se limiten estes dereitos. Non hai máis que recordar a famosa, cando foi o da manada, as protestas surxidas nese momento. En segundo lugar, ou como segundo obxectivo, garantir a forzas de corpo de seguridade do Estado a plena seguridade xurídica no desempeño da súa función, establecendo protocolos e guías que lles ofrezan cobertura e certeza nas diferentes situacións nas que a súa actuación é requerida. O terceiro obxectivo é cumprir coa legislación nacional e europea, incorporando as indicacións da unha sentenza do Tribunal Constitucional e de organismos internacionais como o Consello de Europa. Co cumprimento destes 3 obxectivos, a reforma establece un marco xurídico adecuado para protexer a seguridade da cidadanía e garantir de forma efectiva o libre exercicio de dereitos e liberdades. A expresión pacífica deles e sen alterar a convivencia é plenamente compatible co mantemento da seguridade cidadá. Ademais, con esta reforma, o Partido Socialista constata, como sempre o fixo, o seu compromiso
e apoio a forzas e corpos de seguridade do Estado, autonómicos e locais. O reforzo da seguridade cidadá con máis axentes traduciuse na creación de máis de 10.000 prazas de novas policía e garda civil desde o ano 2018 e un aumento do salario das forzas e corpos de seguridade do Estado nun 20% durante o ano 2020. Estos son feitos e son realidades. Outra cosa é intentar confundir ou intoxicar a opinión pública, esgrimindo falacias como que a lei Mordaza é un dos instrumentos fundamentais co que contamos para facer fronte á amenaza terrorista, polo que a súa derogación ou modificación sustancial daría oxígeno a esa amenaza, tal e como expresa na súa exposición de motivos. A amenaza terrorista non pode ser considerada unha infracción administrativa, que é o que regula esta lei. Tampouco é o tráfico de drogas. Ambos dos son delitos, polo tanto quedan fora do alcance desta lei. Este tipo de afirmacións sí que están baseadas nuns criterios de desgaste político con argumentos de manual partidista, como tamén din vostedes na súa exposición. Este grupo votou a favor en innumerables ocasións propostas e mocións que nós consideramos que benefician a veciñanza de Betanzos, con independencia da cor política do goberno ao que se presentaran. Este non é o caso. Consultaron vostedes coa nosa policía local sobre os aspectos da reforma desta lei? O pedíronlle opinión ao respecto? Ya o contesto eu. Está claro que non. Pode ser así, moitas das afirmacións que realizan na súa moción terían as que retirar. Resumo, rexeitamos esta moción nos termos da súa proposta de acordos, aínda que é claro o apoio ás nosas forzas e corpos de seguridade, demostrado tanto con declaracións como con feitos. De momento, nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas. Voceiro popular, ten a palabra. Non, simplemente dicir que as leis non son inmutables. É dicir, non digo eu que haxe aspectos desta lei, a 4/2015, que, bueno, que por cambiar o sentido social, a sociedade, pois se haxe a que viralas. De todas maneiras, as leis teñen un movimento pendular, ás veces pásase á dereita, e ás veces intentamos e nunca conseguimos o centro pendular, pasan dun lado ao outro. É dicir, hai determinadas cousas, sí, fixos un esforzo ahora en aumentar a plantilla das forzas e corpos de seguridade, aumentar as retribucións, eso é unha cousa moi importante. Sí, eso hai que reconocerlo. Pero hai aspectos desta lei que non se deberían cuestionar, os que planteamos aquí. Defender o mantenimento da dignidade das forzas e corpos de seguridade e o que é máis importante, manter o principio de autoridade dos agentes de autoridade, que se cuestiona, porque aquí se cuestiona todo. Que cuestionaban o principio de autoridade dos mestres, dos sanitarios, das forzas e corpos de seguridade, e de repente vamos ter un accidente de tráfico e non podemos recurrir ao tipo que, bueno, ti non estás de acordo? Sí, non, ti a preferencia, non a tiña, pois que veña tráfico. E viña tráfico, o tráfico decidía. É dicir, sí, hai aspectos todos moi mellorables en toda a legislación. En calquer legislación ten aspectos moi mellorables, pero, de todas maneiras, hai principios que non podemos cambiar. É dicir, os agentes de autoridade son agentes de autoridade, e punto. Non teño nada máis que engadir por de hora, e sinto moito ser tan pouco comprendido. Vale, moitas gracias. Moitas grazas. Voceira nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. De verdade, eu comprendo o objetivo desta moción, comprendo que esta moción pretende defender unha lei que no seu momento foi presentada polo Partido Popular e que foi aprobada polo Partido Popular, mas vostede tamén terá que comprender que o resto da cidadanía consideramos que esta lei, que a derrogación desta lei non atenta en ningún momento contra a dignidade e contra a autoridade das forzas e corpos de seguridade do Estado, simplemente garante que nós, como cidadáns, podamos exercer de maneira libre e democrática un dos nosos dereitos, que é o dereito á manifestación e á liberdade de expresión. E punto. É dicir, a derrogación desta lei non vai ser lesiva para as forzas e corpos de seguridade do Estado, van seguir a desenvolver o seu traballo coa mesma dignidade, a mesma autoridade e as mesmas condicións que viñan facendo con anterioridade. O que sí era lesivo para unha parte da nosa sociedade era a anterior lei, que nos criminalizaba desde o momento que queríamos expresar a nosa disconformidade con certas cuestións.
que teñan a ver co funcionamento da legislación e co funcionamento do Estado. E por ese motivo non podemos aprobar en ninguna maneira esta moción. Moitas grazas e nada máis que engadir. Moitas grazas, voceiro socialista. Só recalcar que entre a balanza que algúns propoñen entre liberdade e seguridade, lembrar sempre que sen liberdade non hai seguridade. Estas modificacións que se plantexan nesta lei en ningún momento deixan do lado o principio de autoridade. A presunción de veracidade das actas das forzas e corpos de seguridade do Estado non desaparece. A dignidade das forzas e corpos de seguridade tampouco desaparece. Por lo tanto, estamos ante, sinxelamente, unha reforma dunha lei aprobada cos únicos votos a favor do Partido Popular, que neste caso, a maioría parlamentaria, con varios grupos que levaron no seu programa electoral o cambio ou ben a propia derogación da lei. Nada máis que engadir neste momento. Pois, señor secretario, que se someta a votación. Votos a favor, 5, votos en contra, 10. Ben, pois esta moción queda rexeitada cos votos a favor do Partido Popular e os votos en contra do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista. Punto seguinte. O punto 9, rogos e preguntas. Ben, damos lecturas, respostas ás preguntas do pleno anterior. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Respostas ás preguntas do BNG sobre a fábrica da luz. Os traballos que se están a realizar contan coa licencia municipal de obras e, por conseguinte, contan con todos os permisos sectoriais requeridos polos servicios técnicos municipais en función da normativa vixente. Respecto ao cantante que estaba a actuar na Feira de Santos, a actuación policial á que fan referencia estivo basada na Lei 10/2017 do 27 de decembro de espectáculos públicos e actividades recreativas de Galicia. Dita lei, no seu artigo 3º, apartado E, define os espazos abertos ao público, incluindo nestes a vía pública onde ocasionalmente se leven a cabo espectáculos públicos. No artigo 5 define as competencias municipais, nas que no apartado B sinala as de recibir a comprobar as declaracións responsables. Estas declaracións responsables están regulamentadas pola disposición final primeira de devandita lei, que modifica o artigo 40 da Lei 9/2013 do 19 de decembro de emprendemento e competitividades económicas de Galicia, que no seu apartado 2A di que as persoas interesadas deberán prestar unha declaración responsable dirixida ao concello respectivo, indicando tamén os datos que deben poñerse en coñecemento da administración, entre os cales, segundo o apartado B terceiro, establece a póliza de seguro de responsabilidade civil obrigatorio, previsto na normativa de espectáculos públicos e actividades recreativas de Galicia. Ninguna destas regulamentacións foi cumprida no caso que nos atinxe. O único que se recibeu foi un correo o mesmo día, luns 1 de novembro, festivo, ás 10:38 horas. É unha conta de correo electrónico corporativa deste concello. A falta de póliza de seguro de responsabilidade civil obrigatorio foi o desencadeamento da suspensión da actuación por parte do músico, ao seren informado desa circunstancia polo axente intervinte. No suposto dun accidente ou caída provocada polos cables do equipo de son utilizado no espectáculo, podería desencadear un serio problema, tanto ao intérprete como ao propio concello. Sobre a estructura da Rúa da Marina. A dita actuación levarase a cabo cando se conte co financiamento para elo. Respecto ao mantemento na zona de Alfonso IX, nesta zona, como outras do concello, estánse a levar a cabo tarefas de mantemento de forma ordinaria e habitual. Sobre o colector de saneamento na Ponte Peonil. Puntualmente e de modo infrecuente prodúcense pequenas perdas de auga residual na válvula de ventosa instalada na impulsión do bombeo principal de Betanzos, situado baixo a Ponte Peonil, que une o malecón co Parque Pablo Iglesias, e que son resoltas de xeito inmediato polo servicio municipal. As válvulas de ventosa son elementos de seguridade e protección das impulsións dos bombeos de augas que evacúan o aire e que vai confluindo para evitar
ou minimizar os efectos do denominado golpe de ariete nas tubaxes de impulsións que provocaría o seu rápido deterioro e risco de rotura. A causa do problema descrito débese á existencia de sólidos no interior da ventosa que impiden o peche completo do mecanismo da mesma cando exerce a súa función. Estes sólidos, fundamentalmente as denominadas toallinas hixiénicas, non deberían estar presentes na auga residual, polo que compre informar a cidadanía da inconveniencia do seu uso, así como a súa colaboración para evitar que calquera tipo de sólidos se evacúen pola rede de saneamento. Ante esta situación, a concesionaria do Servicio Municipal de Augas incrementou as labores de mantemento preventivo sobre o bandito elemento e está a disposición inmediata no caso de que se produzca os atascos referidos. Respecto ás respostas ás preguntas do PP, respecto á praza do Pintor Seijo Rubio, a dita praza é unha praza de uso público. Nada máis. Voceira nacionalista ten a palabra. Señora alcaldesa, necesito un segundo, se mo permite. Non estaba preparada, disculpe. Lista. Ben, preguntas ao pleno de 21 de decembro de 2021. Grazas. Primeiro, o pasado mes de agosto, Portos de Galiza publicou un mando en que instaba os propietarios das embarcacións atracadas e fondeadas no Porto de Betanzos a pagar unha serie de taxas pola mar entre a depuradora e a ponte do ferrocarril. No pleno do mes de outubro debateuse unha moción do BNG en que se instaba a dar marcha atrás nestes cobros e a mellorar as condicións do Porto Brigantino. A día de hoxe, as persoas usuarias do Porto non coñecen as novidades sobre este asunto e amósannos a súa inquedanza respecto do tema. Por tanto, coñece o goberno local o estado da cuestión que ten a ver co bando de Portos de Galiza de agosto de 2021? Levouse a cabo algunha reunión entre o Goberno local e Portos de Galiza para trasladar os acordos plenarios? Vanse levar a cabo os cobros das taxas? Caso de efectuarse estes cobros, traballouse no proxecto de campa de varada para aquelas embarcacións que non estean dispostas a pagar polos amarres do Peirao de Betanzos? Segunda pregunta. Hai uns meses trasladábamos a este pleno as queixas das persoas usuarias do polígono industrial de Piadela pola falta de iluminación na zona nova da área. Lonxe de escoitarse a súa queixa, continúa sen facerse absolutamente nada para solucionar esta cuestión, que se agrava nos meses de inverno, en que as horas de luz solar son moito menores. A isto únese a falta de colectores para a recollida do lixo na mesma zona do polígono, un feito que obriga as traballadoras das empresas a cargar o lixo nos seus vehículos e a transportalos aos colectores de outras zonas da área empresarial. Teñen vostedes pensado solucionar a cuestión da falta de iluminación das zonas nova do polígono industrial e en que prazos? Poderían vostedes trasladar ao Consorcio Mancomunidade das Mariñas a escaseza de colectores do lixo nesta zona para que solucionen no menor prazo que for posible esta problemática? Seguindo na mesma zona de que estamos a falar, as persoas usuarias do polígono industrial de Piadela, principalmente as transportistas, amosáronos o seu pesar polo lamentable estado que vou representar a estrada que conecta as naves da segunda fase do polígono coa rotonda da A6 en Montellos. Hai uns meses presentamos unha pregunta a pleno sobre este tema e amañouse a estrada cunha pequena capa de aglomerado, que axiña se levantou polo volume do tráfico e polo peso dos vehículos que utilizan esta infraestructura. Teñen vostedes pensado levar a cabo uns traballos en profundidade para amañar esta estrada cun altísimo volume de tránsito diario e en que prazos? Terceira pregunta. As veciñas e persoas usuarias do Parque Pablo Iglesias amosáronnos a súa preocupación polo estado que presentan estes días o parque. O resto das podas que se fixeron en semanas pasadas amoréanse por diversas zonas, o verdín e o brión acumúlanse por zonas de paso e a suciedade aparece ali por onde se mira. No mes de maio, o goberno local anunciaron sustancioso investimento para a renovación do parque a través da prensa, mas o certo é que 7 meses despois non se levou a cabo ningún labor de mellora do que debería ser o pulmón verde da vila. Teñen vostedes pensado levar a cabo as prometidas obras de mellora e de renovación do Parque Pablo Iglesias? En que prazos? Cuarta pregunta. Unha vez máis, a veciñanza da Rúa Pintor Seijo Rubio expresounos o seu descontento polos resultados da obra que se levou a cabo nesta zona do ensanche Betanceiro. Ademais de cuestións como os alcorques da zona do parque ou da mala colocación dos volardos, a veciñanza manifestounos o seu malestar pola solución que se adoptou para arranxar as entradas aos garaxes. Nun primeiro momento, a altura das beirarrúas se pedía que os vehículos accedesen aos garaxes privados sen tocar cos seus baixos na rúa. Optouse a continuación por rebaixar unha parte das beirarrúas, de maneira que se creou un desnivel que desestabiliza os peóns que pasan camiñando e que xa fixo caer algunha persoa.
Que solución se lle vai dar este problema que afecta ás veciñas e as persoas que camiñan pola rúa Pinto e Sergio Rubio? En que prazos? E quinta e última pregunta, unha vez máis manifestamos a nosa preocupación nunha sesión plenaria polo estado da rede de semáforos deste Concello. Como xa expresamos con anterioridade, resulta moi frecuente ver os semáforos do centro das aforas apagados ou intermitentes nas horas puntas de circulación. En concreto, referímonos aos semáforos que regulan os accesos ao centro Paimeni, coa perigosidade que leva consigo esta incorporación, os sinais luminosos da Ponte Vella, da Ponte Nova e da Avenida de Castela. A esta falta de funcionamento da rede comprounille outra cuestión que acrecenta a perigosidade na circulación para vehículos e peóns, que é o grado das marcas viarias horizontais. Hai meses, mesmo máis dun ano, que formulamos unha pregunta neste sentido. Informouse de que estaba en licitación un novo contrato e anunciouse a través da prensa a súa execución. Non obstante, non se teñen apreciado solucións para este tema. En que prazos teñen pensado executar a mellora da rede semafórica e vial do Concello? Moitas grazas pola súa atención e aproveito para desexares a todos e a todas unhas boas festas, un feliz Nadal e un feliz Ano Novo. Moitas grazas. Vale. Ben, pois eu tamén, antes de rematar, quero felicitar as festas a todos e todas os membros da corporación, evidentemente tamén a todos os veciños e veciñas de Betanzos. Creo que podo facelo en nome de toda a corporación, estou segura. Pero tamén aproveitar para pedir sempre, en estas datas, especialmente dada a situación que se está a dar e dado que son datas nas que todos tendemos a xuntarnos coas nosas amizades e coas nosas familias, a pedir responsabilidade e prudencia a todas e todos, porque, como saben, a situación está empeorando en todo o país e tamén no noso municipio. Así que moi boas festas, feliz 2022, o gallá volva a esa ansiada nova normalidade o antes posible, pero prudencia e responsabilidade a todas e a todos. E sen máis temas que tratar, señor secretario, levantamos a sesión.